Falta alguén? Ben, boas tardes a todas e a todos e benvidos a este pleno ordinario no día de hoxe. Imos á parte resolutiva desta convocatoria. No seu punto 1 traemos a aprobación de dúas actas, a do 30 de novembro e a do 12 de decembro. Non sei se teñen algo que comentar. Señor Rouco. Moitas grazas. Antes de comentar algunha cousa que detectamos aquí nunha das actas, felicitala a vostede polo seu nomeamento e que teña acerto na súa nova andadura política. No referente ás actas, a acta do pleno do 12 de decembro, o tipo de convocatoria que figura é ordinaria. Esa convocatoria foi extraordinaria. Así que consideramos oportuno que se rectifique. Nada máis. Gracias, señor Rouco. Sí, con permiso, señora alcaldesa. Sí, señor Eiroa. Grazas. Na acta 13 detectamos que na segunda votación hai un erro dos votos emitidos. Creo que pon por unanimidade, que se aprobou por unanimidade. E realmente, pois, aprobouse con 7 votos a favor e 6 abstencións. Esa na acta 13, no segundo punto do PERTE, o punto do PERTE. Na acta 13 de 2024. Que comprobe o señor secretario. Sí, bueno, mentras sigo avanzando, na acta 14, no terceiro punto da orde do día, o punto concretamente do contedor marrón que afectaba a empresa Urbaser, aí non aparecen nin a argumentación dos motivos nin a parte resolutiva. Por partes. Vale. É a acta 14 do pleno 13, como foron firmados ao mesmo tempo, denos a volta, vale? Que vos nota. Vale. Está ben, solamente que as votacións dos puntos refírense ao comezo, é dicir, a votación reflíxese no comezo do punto. É dicir, é o primeiro punto da orde do día, se non me equivoco. Non, é o segundo. Sí, exacto. Hai dous, un que é a renovación, a ampliación do contrato e outro que é o do PERTE. Exacto. Comprobamos votacións, que decir, están registradas, están gravadas, en caso de ser así, que supoño que será así, modifícase e punto, desculpar o erro. Sí. E na 14, no punto 3 da orde do día, falta a parte resolutiva e a parte argumentativa. Pleno, o mesmo pleno? O extraordinario. O extraordinario do 12, asunto? E o terceiro punto é o do contedor marrón.
Vale, propoño esa acta deixala sobre a mesa porque non entendo o que pasou. En todo caso, que se aprobe a do ordinario. Vale. Por non sin problema. Ben, aprobamos entón a acta do pleno ordinario e deixamos pendente a do extraordinario para comprobar. Seguimos o punto número 2, o expediente 113/2024, alteracións de bens. Neste caso, vai a defender o punto a miña compañeira, a señora Hijo. Boas tardes a todos. Aquí comentar que na ficha do local sito na rúa Súa Fonte, número 47, que se inclúe no inventario de bens do Concello, figuran como natureza dominio público e dentro deso servicio público. Vale. Hai que cambiar esta cualificación de ben de dominio público a ben patrimonial, porque o decreto dice que se califican os bens das entidades locales en dominio público cando son de uso ou servicio público e benes patrimoniais cando sendo propiedade da entidade local non están destinados a uso público. Vale? Neste caso en concreto, o Pleno aprobou no seu momento unha cesión gratuita de uso á Fundación Eusón. Por iso consideramos que esta rectificación é necesaria. En principio, nada máis. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. O primeiro que queremos facer é darlle a benvida á señora Patricia Eijo, a benvida, neste primeiro paso para abandonar as tebras e o oscurantismo e abrazar a luz. Non foron poucas as veces que os membros do goberno bipartito rachábanse as vestiduras porque, dende o Grupo Municipal Popular, cuestionábamos as decisións de algúns técnicos municipais. Non foron poucas as veces nesta corporación, alegando que eran humanos e que tamén se equivocaban, como se acaba de demostrar. Neste mesmo salón de plenos, o tenente da alcaldesa, o primeiro, non o señor Fernández Rei, dixo que os técnicos municipais eran os nosos amigos, que non había que dubidar deles. Lembra o señor Pillado? Vaya, algo máis de medio ano tardaron en empezar a cuestionalos. Unha vez máis, gracias por darnos a razón e de nada por ensinarlles o camiño cara á luz, Nun inventario que se aprobou un ano e que levou facelo algo máis de 2 anos, xa podía estar ben feito, Resulta que os técnicos que o elaboraron, algún deles presentes neste salón de plenos, agora mesmo, se equivocaron, segundo vostedes. O que se pretende facer con este expediente é cambiar a cualificación dun ben de titularidade do Concello de Burela. Trátase de pasar ao local no que se asenta actualmente a Fundación Eusón, de ben de dominio público a ben patrimonial. Ben, os bens de dominio público teñen o máximo grau de protección de carácter administrativo, o máximo grau de protección. A partir de aquí, o grau de protección disminúe. Por exemplo, un ben patrimonial, como queren poñer agora, a diferencia dun ben de dominio público, sí que se pode vender. Por exemplo. Que está a suceder aquí? Ao longo de todos estes anos, os diferentes gobernos locais estiveron a facer malas cousas porque se destinou un local a un uso para o que non se prevé polo seu grado de protección. É iso o que sucedeu. Resulta que estamos no mundo ao revés. Nesta ocasión, en particular, a nosa formación considera que os técnicos municipais, non sabemos se amigos ou non, señor Pillado, non se equivocaron e sí que elaboraron ben o inventario neste asunto. Do artigo 74 ao 91 do Regulamento de Bens de Entidades Locais, do cal se menciona no informe de Secretaría, figuran as condicións de utilización dos bens de dominio público. Para non aburrir aos veciños que nos estean a seguir coa lectura do articulado, só dicir que o artigo 78 do regulamento, que acabamos de nomear, dispón que estarán suxeitos a concesión administrativa o uso privativo dos bens de dominio público e o uso anormal dos mesmos. A Fundación Eusón é unha fundación de carácter privado. Eso encadraríase dentro do uso privativo, que fai unha función social encomiable. Logo estaría encadrada no primeiro caso que acabo de citar
e non sería preciso cambiar a cualificación do ben. En caso de que algún escéptico, como a señora Patricia Eijo, dixeran non estou de acordo, isto que vostede di non é así. Non pasa nada. A Fundación Eu Son, en caso de abrazar o posible escepticismo dunha persoa como a señora Patricia Eijo, pois nada, nese caso estaríamos no segundo caso que acabo de citar, no uso anormal do ben. E, novamente, non sería preciso cambiar a cualificación do ben. Entón, que elección van a facer vostedes? A elección A ou a elección B? Estamos ante un uso privativo dun ben de dominio público ou estamos ante un uso anormal dun ben de dominio público? En ambos os dous casos, hai solución para que o Concello de Burela, é dicir, os veciños e veciñas de Burela, e non do goberno bipartito de turno, siga a manter o máximo proteccionismo posible e continúe a ser un ben de dominio público. Moitas grazas. Señor Ben, Villado. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, eu creo que é unha emenda á totalidade do que acabamos de escoitar por parte do señor Rouco. Eu non creo que sexa ninguna forma de cuestionar os técnicos municipais, efectivamente. Creo que nunca o dixera no pleno, pero non teño ningún problema en que dicir que eu intento levarme ben cos técnicos municipais, porque creo que é positivo para o traballo, para o ambiente de traballo, para a labor que se leva a cabo aquí no Concello, pero non é vostede manipula como a case sempre, e non hai ninguna forma de cuestionar o traballo dos técnicos, senón que a detección dun erro e intentar subsanar ese erro. Para que parece ser que só hai un grupo que pode detectar e subsanar erros, pero bueno, iso é que é cuestión de cada un. Evidentemente, ninguén dos 13 que estamos nesta corporación dubida, creo, da labor que se leva a cabo na Fundación Eu Son, pero hai un erro detectado, ou non vou poñer ahora a rebatir o que di un informe técnico, é que primeiro di que estamos cuestionando o criterio técnico, pero logo el pasa directamente a cuestionar o informe técnico, pero bueno, non vamos non vou a cuestionar e a rebatir técnicamente porque o informe que técnico é moi claro, é o que hai que seguir. Entón, nós, bueno, pues, creemos que é un trámite necesario que corrixe un erro no inventario, está perfectamente explicada e documentada no expediente, nós, por tanto, estamos a favor nada máis por agora. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa, e boa tarde. Boa tarde tamén ao resto de concelleiros e concelleiras aquí presentes, ao público aquí presente e que nos pode estar seguindo desde as súas casas a través dos medios telemáticos. Ben, eu teño que confesar que neste punto estou un pouco dubitativo, porque, bueno, en primeira instancia entendía que era un trámite pois para modificar algunha incidencia, algún erro, como ben se está a decir aquí, parece que esta situación pois xa ven de tempo atrás, unha situación que parece ser que non é a idónea, e entonces pois que se trata de modificar pois para corrixir ese erro. Entón, pois desde ese punto de vista, pois podría estar de acordo en que isto se levara adiante. Pero que pasou? Pois pasou que despois da reunión do luns que mantivemos para falar do tema, e despois de repasar así un pouquiño por riba a Lei do 6/2023 de 2 de novembro do Patrimonio da Comunidade Autónoma de Galicia, pois a verdade que dá a entender que a forma na que se está a facer os trámites que se están a seguir e como se está levando adiante este trámite, pois non é a máis axeitada. Entón, por tanto, non podemos estar de acordo que se faga desta forma. Moitas grazas. Señora Eijo. Gracias. A ver, vamos por partes. Primeiro, o Pleno aprobou no 2014 a cesión gratuita á Fundación. Bien, o Pleno aprobou o ano pasado o inventario. Entón, isto xa eran todos conocedores e todos aprobaron, todos o viron correcto. Bien, correcto está claro que non está. Vale? Neste inventario, nesta ficha figura características e datos sobre a construción. Superficie destinada a centro de formación ocupacional. Isto non está ben, e aprobarono todos. Bueno, as leis que comentan, sí, están claras. O artigo 75, si fala
da utilización dos bens de dominio público considéranse de uso privativo ou constituído pola ocupación dunha porción do dominio público. Neste caso, o local está sendo utilizado pola Fundación Eusón. E correxilo. Nada máis. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Antes de nada, está segura de que todos aprobamos ese inventario? Que todos votamos a favor? Está aprobado, pero quen votou a favor dese inventario? Todos. Seguro? Bueno, 12 votos a favor. 12 votos a favor. Sí, faltaba unha persoa na sesión plenaria. Ben. Polo... Sí, ben. Polo que podemos comprobar, todos os aquí presentes e os que nos están a seguir, vostedes, o goberno bipartito, teñen un gran interese en rebaixar o proteccionismo do ben de titularidade municipal. E isto suscita dúbidas. Vale? Suscita dúbidas. Vostede acaba de cuestionar, acaba de afirmar que todos aprobamos o inventario. Ben. Pero é que nós non cuestionamos que esa parte do inventario esteña mal. Acabamos de dicir que para nós está correcto. Logo, somos coherentes co que dixamos no seu momento. Coherentes. Por que están empeñados vostedes en rebaixar a súa cualificación e convertelo nun ben patrimonial? Que a interese perseguen. Acabamos de dicir, baseándonos no regulamento de bens das entidades locais, artigos 74 ao 91, onde se recolle que os bens de dominio público poden ter un uso privativo, que é o que está a suceder coa Fundación Eusón. É o que está a suceder. Simplemente hai que seguir o procedimento. Non hai por que cambiar o grau de proteccionismo. Que perseguen con eso? Realmente que é o que perseguen? Iso que habería que preguntarse. Se iso é factible, se pode facer, porque así o recolle o regulamento, tal como figura no informe do secretario, que curiosamente recolle isto na terceira folla, o artigo 75 do regulamento de bens de entidades locais establece que na utilización dos bens de dominio público considérase, fala de varias cuestións, e chega a un punto que é o uso privativo, estamos falando dos bens de dominio público, uso privativo, o constituílo pola ocupación dunha porción do dominio público de modo que limite ou exclúa a utilización polos demais interesados. O que está a suceder coa Fundación Eusón? Exactamente iso. E, curiosamente, ao final, as conclusións dese informe son contrarias ao que di isto. É asombroso. É asombroso. Nós demostramos na anterior intervención que non é preciso cambiar a cualificación do ben para que a Fundación Eusón siga a manter a concesión, salvo que se persiga algunha finalidade que non se explique neste expediente. Por exemplo, ter a posibilidade de vendelo. Se pode manter igual, por que o queren cambiar vostedes? Se non é un erro, como din vostedes, por que o queren cambiar entón? Por que queren baixar o grado de proteccionismo a ese ben? Que é de todos os veciños e veciñas de Burela. Por todo isto, dende o Grupo Municipal Popular, ímonos opoñer a pretensións do bipartito de Burela para rebaixar o grau de proteccionismo deste ben que está a ser empregado, tal e como xa dixemos, con unha finalidade social encomiable. A Fundación Eusón está a prestar un servicio de interés xeral que está recollido dentro do articulado do regulamento. Se esa fundación non presta ese servicio, o Concello tería que facelo. Pero están a prestar eles. Están a prestar dentro das condicións axeitadas. Vostedes, na Comisión Informativa, dixeron que non se podería asinar un novo convenio se non se modificaba a cualificación deste ben. E repito, acabamos de citar o articulado exacto que di que este ben pode estar recollido dentro da legalidade como de dominio público e pódese prestar os servicios que agora mesmo se están a prestar. Entón, a nosa pregunta é por que se empeñan en que o grau de proteccionismo dese ben diminúa? Que é o que perseguen? E antes de finalizar, moitas gracias, señor Pillado,
sen as súas tentativas para faltarme ao respeto, non estaría cómodo neste pleno. Moitas gracias un máis, Señor Pillado. Case sempre empezamos polo final. Eu creo que non pode atopar ninguna proba gráfica nin documental na que a vostede lle falta o respeto, nin a vai atopar, Eso pode non ver toda a xente que habitualmente sigo o pleno, aos cales saludo moi atentamente agora, poden comprobar que eu na miña vida lle faltei a vostede o respeto de ninguna maneira, nin neste pleno nin fora deste pleno. Pero vamos, do que les poden comprobar este pleno, eu na miña vida lle faltei o respeto nin a vostede nin a ningún compañeiro de corporación. Indo un pouco ao que é o punto de orde do día, é que vostede fala dunha contradición no informe de Secretaría. Igual é que non entendeu o informe de Secretaría. É posible, igual é que ao mellor é posible que non entendera. Logo, é moi recurrente nos seus argumentarios que vostede fala, vimos de demostrar ou demostrar, vostede non demostrou nada. Vostede deu o seu punto de vista da situación, que pode ser máis ou menos válido, cada un pode comprar ou non, pero vostede non demostrou nada. Deu o seu punto de vista, non demostrou absolutamente nada. E logo compráceme ver o conocemento que ten do que se leva a cabo, da labor que se leva a cabo na Fundación Ausón, da que insisto en dicir que non hai ningún obxectivo oscuro, que todos valoramos moi positivamente a labor que se fai na Fundación, a coa que todos estamos de acordo. Non hai ningunha outra intención que é de intentar subsanar un erro que saia todo o mellor forma posible. Por iso nós estamos de acordo. Señora Iroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, bueno, antes a concelleira Eijo fixo unha afirmación que o inventario aprobado o 10 de maio de 2023 fora aprobado por todos. Bueno, eu, salvando as distancias, pois teño que dicir que eu daquela non estaba. Entón, pois non sabemos que podíamos haber dito nese sentido. Simplemente aclarar pois eso de que foi aprobado por todos. Un momento, a señora Eijo referíase evidentemente ás persoas, ela tampouco estaba en ese pleno. Bueno, pero eu estou aquí hoxe e dixo todos, e todos os que estamos aquí hoxe non é así. Bueno, ese é o seu punto de vista. Bien. Como dixen antes, isto que parecía ser un trámite, pois, lendo e investigando un pouco, non me parece tanto, porque, bueno, o que esta lei que mencionei antes se chama unha mutación de manial é máis complexa que o que se quere traer aquí hoxe. No meu punto de vista, obviamente, isto parece pois unha forma de proceder que xa ven das dúas legislaturas anteriores polo seu predecesor, o señor Llano, que, bueno, mira, temos un problema, temos esta cousa aquí, como facemos? Bueno, fai así non se pode. Bueno, tú dalle pa diante, que despois malo será, a ver que pasa. Que pasa? Pois, home, pola nosa parte non vai pasar nada, porque en Son Burela non temos nin os medios, nin o tempo suficiente como para pelexar por estas cousas, pero bueno, aí queda, non? É simplemente, pois, en relación a isto, recordarlle que pois, o xuizo que ten o Concello de Burela o 30 de outubro deste ano, pois pode ser outro argumento que valide esta posición. Ben, pola miña parte, o que dixen, o que parecía ser un mero trámite, deixa moitas dúdas, deixa moitos buratos en blanco, polo que non podemos estar de acordo en levar isto a cabo. Moitas grazas. Gracias, señora Iroa. Pois vamos intentar despexar eses buratos en branco. A ver, os bens locais poden ser bens patrimoniais ou bens de dominio público. En ambos casos son bens locais, serían bens do Concello. Un ben de dominio público, se buscan que é un ben de dominio público e que non se pode ceder en ningún caso a terceiros, serían bens e dereitos de dominio público os que, sendo de titularidade pública, encóntranse afectos a un uso xeral, é dicir, os camiños, as prazas, as calles, os paseos, os parques,
as pontes e obras públicas de aproveitamento ou utilización xeral para todos os veciños e veciñas. Non estamos en ese campo agora mesmo. A Fundación Eusón non está aberta para que calquera veciño ou veciña poida ir. Polo cal, sí que sería correcto correxir ese erro do inventario no que ademais aparece pois, o que había en aquel momento. Isto ven dende o ano 99 que aparece mal, vale? Aparece que aí estaba o Centro de Formación Ocupacional, como estaba en aquel momento, que sí que é certo que había unha porción na que estaba a Fundación Eusón, que, por certo, non sería tampouco obxecto dunha concesión desa porción porque non está adscrita a un servicio municipal, máis ben sería un servicio autonómico. Entón, non temos nós competencia municipal para motivar que sexa así. Ao revés, claramente é un ben patrimonial no que debe convertirse ese baixo para poder facer a cesión como se debe facer e non como estaba ata o momento. Non vou ler outro texto tamén. Tergiversar, dar unha interpretación forzada ou errónea a palabras ou acontecementos. Aquí sempre se intenta trastocar o que traemos para que no poso quede que, non sei, falan de leis, de xuizos e de ilegalidades pleno tras pleno, pleno tras pleno. Eu agardo que sexa, pois, por ignorancia, porque non saben, non leron ben os informes, non se informaron ben, evidentemente queren levar, sabes, sí, claro, a ver si é que estamos en contra da Fundación Eusón. Estamos tan a favor da Fundación Eusón que nos parece bastante máis importante conseguir plazas concertadas que lles fai moitísima falta para poder utilizar todo ese local que temos e non pararnos en isto. Nada máis, procedemos a votar. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra, 6 votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o expediente 666/2021, que é a aprobación, modificación ou derogación da ordenanza de terrazas en este caso. Ben, bueno, por todos é sabido que levamos un tempo traballando na ordenanza de terrazas. De feito, é un expediente, pois, como acabo de ler, de fai tempo, na que traballaron técnicos municipais. Que traemos aquí? Pois a necesidade de actualizar unha normativa específica nesta materia, non? Xa que debido ao incremento de terrazas no espazo público consideramos que é necesario pois ese equilibrio e conseguir a convivencia pois que sexa axeitada tanto para os negocios que hai na nosa vila como para os veciños e veciñas que disfrutan dela. É necesario armonizar eses usos e intereses de distinta natureza que se trae en este texto, que se publicará e estará un mes, 30 días hábiles en exposición pública, xa que, anticípome, unha ordenanza é un documento vivo no que se van poder presentar alegacións, pero sí teño que decir que, aparte de facer unha consulta pública a que todos os veciños e veciñas tiveron acceso, non solamente a través da nosa páxina web, sino que tivemos aquí de maneira presencial tamén documentos. En esta non participou moitísima máis xente na do mercado, tamén o teño que decir. En esta temos solo a consulta e si participación das enquisas online e fixemos aquí en este salón de plenos unha consulta que foi soamente cos hostaleiros afectados en este caso ou que o poderían estar nun futuro, para que nos trasladaran pois aquelas inquedanzas que tiñan, non dándolles este texto refundido que se publicará si se aproba a partir do día seguinte deste pleno, sino un borrador para falar con eles do que lles preocupaba, que era basicamente pois o horario, o tempo que terían en adaptarse, en que consistía esa regulación de espacios, non? Pois canto me teño que separar dunha fachada, vou ter que delimitar a terraza, con que materiales a vou ter que delimitar, é un pouco o que busque eso, que a estética de todas as terrazas de Burela teñan unha liña común, sobre todo evitar pois
as queixas veciñais que son, pois, invade totalmente a acera e non poido pasar, regular todo e poñer todo en orde. Sen máis, pasolle a palabra ao señor Rouco. Moitas grazas. O señor Pillado, manipulador, chamoume manipulador, e agora a señora alcaldesa chámame ignorante. Estamos subindo o nivel do pleno. Moitas gracias a todos os que nos sigan por asistir a esta sesión plenaria. Queren corrixir erros e seguen a cometelos. Son moi tiquismiquis para unha cuestión que non estaba equivocada, como ben demostramos, citando a legalidade vixente, que queira atender que atenda. Como lle dixo a miña compañeira o outro día, as leccións son gratuitas, despois non se queixen de que non os avisamos. E, sin embargo, aquí traen unha ordenanza municipal sin aprobar o preceptivo plan normativo municipal. Ese plan normativo que tantas veces lle reclamou o señor Pillado ao señor Llano no mandato anterior. Pero claro, cando estamos na oposición exiximos, e cando estamos no goberno non predicamos co exemplo. Así que este erro non corrixen, verdade? Descoñecemos se o grado de ignorancia que considera que temos a señora alcaldesa se é equiparable ao de algunha rexedora municipal que non sabe cando ten que meter a constitución do grupo político, do seu grupo político. Non sei se é equiparable a iso. Ou se é equiparable ao de algunha rexedora municipal, algún grupo político ou grupos políticos que votan cuestións que non se poden votar en plenos e que despois temos que volver a traer ao pleno seguinte para volver a votalas, porque estaban mal plantexadas. 3 veces xa no que vai de mandato, menos que levamos, algo máis de medio ano. O mellor é o mismo nivel de ignorancia, non o sei, non o sei. Pero, bueno, lémbreno, ata o día de hoxe non nos equivocamos en nada, Non nos equivocamos en nada. As nosas prediccións foron acertadas sempre. Dende o Grupo Municipal Popular temos claro que ten que haber unha ordenanza de terrazas que regule esta actividade en Burela. Sobre todo tendo en conta que o caos xerado neste asunto a todo agora. A cuestión é se este é o modo de proceder e se esta é a ordenanza axeitada. Temos claro que este non é o modo axeitado de proceder. Darlle entrada a unha nova ordenanza en Burela de forma irregular non é precisamente o modo máis axeitado de proceder, porque cal é a mensaxe que se está a trasladar aos hostaleiros e hostaleiras de Burela? Se o Concello de Burela lle presenta aos hostaleiros unha nova ordenanza de forma irregular, por que han de cumprir eles coa mesma cando a administración que debe exemplificala non o fai? Dende o goberno bipartito son sabedores que se debe de dar entrada a unha nova ordenanza, que non se pode dar entrada a unha nova ordenanza sen aprobar o preceptivo plan normativo municipal. Algo que, por suposto, non fixeron vostedes. Xa yo acabo de recordar ao señor Pillado. Somos conscientes de que esta forma arcaica de entender a política que ten vostede falle exixir cando está na oposición e falle non cumprir cando forma parte do goberno. Ademais disto, na comisión informativa deste pasado luns descubrimos máis irregularidades neste sentido, xa que soubemos que o actual goberno non cobrou a taxa de terrazas en todo o ano aos hostaleiros e hostaleiras de Burela. Non as cobrou en todo o ano pasado. Molesta iso ao Grupo Municipal Popular? Non. Non nos molesta que non cobraran. Oye, todo o que sexa axudar ao sector está ben. O que nos molesta é a falta de rigor deste bipartito. Nós, o que non podemos compartir é que a uns hostaleiros se lles consinta pagar a taxa de terrazas durante a pandemia e na pospandemia e a outros non. Porque iso o que fai é influir no sector, de forma intencionada. E isto fixo o anterior goberno do que tanto a señora López Moreno como o señor Fernández Rei formaban parte. Houbo hostaleiros que estiveron pagando e outros que non estiveron pagando. E vostedes sabíano. O que tampouco podemos compartir é que agora non se lles estea a cobrar o tasazo de terrazas que vostedes aprobaron no ano 2022 aos hostaleiros, sen ningún tipo de cobertura regulamentaria. Por exemplo, a través dun decreto de alcaldía, no que vostede diga que non se lles vai cobrar aos hostaleiros. Nós non o vimos.
preguntamos por el na comisión informativa e díxosenos que non o había. Díxosenos que simplemente non se lles cobraba. Por santo e gracia de quen rexe os destinos do Concello de Burela. Que dirán outros profesionais de outros sectores que si pagan religiosamente as correspondentes tasas municipais ao saber isto? Señora López Moreno, por moito que vostede desempeñe isto, non é unha ditadura. Hai normas que debemos cumprir todas e todos, incluída vostede. Se non se lle quere cobrar a tasa aos hostaleiros, fenomenal. Nós non nos poñemos a iso, pero fágase con todas as garantías legais, por medio dun decreto de alcaldía asinado pola máxima responsable do Concello. Por certo, cando un veciño, ou neste caso un hostaleiro, lles faga unha consulta, a modo de que se lle teña que notificar por parte do Concello un documento que precisa de forma urxente sí ou sí, por favor, contéstenlle. Contéstenlle. Teñan cando menos esa decencia. Hai algún hostaleiro que leva máis de 2 meses esperando a que se lle conteste a consulta que lles fixo por escrito. Máis de 2 meses, arriscándose a ter que pagar unha multa en caso de que non chegue a tempo esa resposta municipal. Iso é mirar por Burela. Polos veciños e veciñas de Burela, polos profesionais de Burela. É iso, non? Estes son os mal chamados progresistas. Resumindo, vostedes durante moito tempo consentiron que uns hostaleiros pagaran as tasas das terrazas e outros non. Ata que os que pagaban se cansaron e decidiron deixar de facelo. Agora permiten que non pague ninguén, algo ao que non nos opoñemos, como dixemos, pero sen ningún tipo de amparo legal, xa que nin decreto de alcaldía hai ao respecto. E por último, introducen unha ordenanza sen o respaldo correspondente do plan normativo. E por suposto, sabedores diso, non din nin mu. Verdade, señor Pillado? Isto non vai tocar. Moitas grazas. Señor Pillado. Eu creo que moitas grazas, eu creo que xa é fascinación a veces o que parece que o señor Rouco sinte polo que ahora mesmo fala, porque ten, parece un monográfico coa miña persoa, cada unha das súas intervencións. Entón vou ir intentando ir contestando dentro da miña capacidade, que entendo que non é do nivel da súa, para que vostede ponse aí empezar a repartir, hoxe tocou incluso a súa compañera, que lle chegou unha frase que realmente ela non a dixo, porque das leccións gratuitas dixo vostede, non dixo a súa compañeira, que creo que ten a humildade suficiente para nunca facerse partícipe desa frase, pero bueno, vostede saberá xa a quen lle reparte neste pleno, pero bueno, logo, falou do plano normativo, eu entendo que si é certo, creo que dixo tantas veces, creo que o reclamei 2 veces no mandato pasado, foron tantas, vostede pode o valorar, pero é certo que cando van os que estamos aquí, cando vamos á hostelería, aos bares, ás terrazas, ali os donos están completamente preocupados polo plano normativo. Están ali dicen, acordas tú plano? É unha das demandas do sector hostaleiro, o plano normativo, que lles preocupa moito, que seguro que queren que non saca adiante unha ordenanza que vai regular todo isto, pero que se cumpla o plano normativo. Si, estamos seguros que a preocupación máis grande que teñen os hostaleiros é esa, non que se saca adiante esta ordenanza que vai regular parte da problemática que teñen. Con respecto a de manipulador, non, mire, eu non lle chamei manipulador, e nadie chamou ignorante. Dixemos que manipula, que é o mismo. Porque eu poido me ver obrigado a operar a alguén, pero eu non son ciruxán. Entón, que eu diga que vostede manipula, non lle estou chamando manipulador. Confúndese de novo. E, evidentemente, terxiversa e pon na nosa boca palabras que non dixemos. Iso sí que o fai. E iso non é unha falta de respeto. Iso é no meu punto de vista sobre o seu comportamento neste pleno. Que é libre, Nadie lle obriga a decir o que dice. Pero nós podemos valorar. Igual que vostede nos valorarnos, non? É que non hai moito máis, porque vostede intenta embarrar, intenta facer alusións, pero realmente o importante é intentar facer unha ordenanza de terrazas que regule unha problemática que existe e que queremos beneficiar e axudar ao sector hostaleiro para que poidan levar a cabo a súa actividade. É un pouco o que se está plantexando, unha consulta pública que para nós é importante valorar e analizar no seu conxunto. Escoitouse o sector, houve unha reunión nesta mesma salón de plenos onde puidaron dar o seu punto de vista, incluso tomou nota das preferencias que tiñan en canto a horarios, en canto a colocación das propias terrazas, que módulos podían utilizar, como podían dispoñelas, escoitouse iso. O que eu estaba dicindo, unha ordenanza na que se tenta solucionar unha problemática que tiñamos neste concello e por iso nós estamos a favor. Señor Eiroa. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, quen fala de xuizos e deses temas non son eu. Son os propios xulgados que
sentencia tras sentencia contra o Concello de Burela, pois siguen aparecendo. Ainda lembramos que hai pouco que se tuvo que pagar máis de 55.000 euros por unha sentencia en contra ao Concello de Burela. Hai outro xuizo pendente para outubro. Se quere, pois un día recopilo todas as sentencias que foron saindo e falamos delas. Non son eu, a nivel persoal, quen fala de xuizos neste sentido. Ben, ao punto do día. Sí, estamos de acordo en que hai que regular esta situación, pero tamén estamos de acordo pois, que esta forma de proceder é outro exemplo. O sea, seguimos na mesma liña. Temos este problema, que facemos? Así, pero así non vale. Tú tira para diante que malo será, hombre. Por exemplo, un botón. Estaba tratando de buscar aquí o artigo concreto onde o dice, pero un dos artigos desta normativa di que as terrazas teñen que estar formadas e estar publicitadas por colores suaves que armonicen o entorno. Eu gustaríame saber que significa isto, gustaríame saber quen decide se un color armoniza o entorno ou non, e quen decide pois que a cor que elixeu un hostaleiro para o seu local é a axeitada ou non. Entendo, pois non sei se será a señora alcaldesa, a xunta de goberno local, arquitecto de turno ou arquitecto de turno ou quen, pero a donde vou con este exemplo é que os artigos, como non son concretos nin específicos, os hostaleiros non saben a que agarrarse, porque dicen, bueno, eu quero tratar de cumplir con esta normativa, vou poñer este toldo deste color. E resulta que non lle pode valer porque é un color que lle chame moito a atención e entonces teno que quitar porque non armoniza o entorno. Por poñer un exemplo, poderíamos estar aquí un pedazo máis falando destes distintos puntos, pero creo que con este xa quedou claro a nosa posición. Non estamos en contra, pero como sempre, a forma de proceder non nos parece axeitada. Moitas grazas. Gracias. Bueno, o argumentario é sempre o mesmo. Irregularidades, non están de acordo, traemos unha ordenanza de máis de 20 páxinas traballada desde fai bastante tempo, consulta pública, quedamos con todos os hosteleiros, temos as portas abertas e xa viñeron varios en persoa para falar de cada caso concreto, xa que tamén o imos facer, todos somos coñecedores de que existía e existe a día de hoxe un problema coas terrazas importante que queremos traer e solucionar, pero temos unha oposición que, de verdade, eu xa me atrevo a decir que o que é bo para Burela non é bo para vostedes, porque calquera mellora que queremos traer e que estamos traballando, porque as ordenanzas son a base fundamental para que un concello poida mellorar e, se non están de acordo en algo, nas cores suaves, si o máis importante é a cor, vai haber unha exposición pública na que poden facer alegacións. Agardo que as fagan para mellorar esta proposta, si é que ven, efectivamente, que hai algo que se pode mellorar, xa que as ordenanzas son documentos vivos nos que se pode seguir traballando. É un documento traballado e que cumple e que vai mellorar. Entonces, os feitos vanse ver desde que este aprobada e vaen paseando polas rúas de Burela e vexan como imos mellorando, como imos ordenando, como regulamos todos eses cobros e non cobros que hasta o de agora viñan sucedendo en Burela. Diga a verdade, na comisión informativa preguntóuseme se no ano 2023 se lles cobrara aos hostaleiros, non se lles cobrou todavía, vale, estamos reuníndonos e quedando con cada un porque, bueno, pois o problema das terrazas existe e estamos intentando solucionar, pero sí se lles vai a cobrar o 2023. Ben, señor Rouco. Sí, moitas grazas. Eu non dixen que non se lles fora a cobrar.
Agora a ver como van facer, porque o pago sempre se fai a comezo de ano. O sea, agora, a comezo deste ano, que lle van facer o cobro da anualidade do 23 e do 24. Vostedes pensaron iso? Canto vai supoñer para un hostaleiro encima coa aplicación da nova tasa? Que a tasa que aprobaron no ano 22, que é unha suba bestial do prezo por metro cadrado das terrazas. Vostedes saben o que nos din a nós os hostaleiros? Falou de que había 19 terrazas, algunha menos agora. Ainda vai haber menos, xa yo digo. De feito, hai algún hostelero que xa manifestou a súa intención de quitar a terraza. Os hostaleiros non están adicados ao seu traballo e non teñen tempo nin ganas de poñerse a recurrir unha ordenanza cando a publiquen vostedes, supoñendo que a publiquen en tempo e forma. Debo informar aos veciños e veciñas de Burela que a acta do pleno de organización do Concello de Burela, feito lá por maio ou xuño, xa non lembro, ainda foi publicada hai 15 días. 15 días no boletín oficial da provincia. 15 días. E dentro de pouco, no vindeiro pleno, saberemos o porqué. No vindeiro pleno, explicarémolo e os veciños e veciñas saberán o porqué. Así que eles non teñen tempo nin ganas, nin paciencia para poñerse a mirar todos os días a ver cando lles dá a gana a vostedes de sacar as ordenanzas, as actas no boletín oficial da provincia. Queixanse de que sempre o argumentario seña o mismo. Pois fagan ben as cousas. Faganas ben, é así de simple. Vostedes sabían que había que sacar esta ordenanza. Fantástico. Non nos opoñemos a que fan a ordenanza, é que debería estar feita hai moito tempo. Pero xa que sabían que a iban facer, non sería bo haber planificado para sacar o plan normativo, como marca a lei. Os que che ríanlle os oídos porque lles leamos a cartilla. Oiga, fagan as cousas ben. Oxalá non tivéramos que dicir nada. Dixémoslo nun dos primeiros plenos. Oxalá nós nos equivoquemos algo máis, que iso será bo, porque vostedes atinarán algo máis. Pero, por desgracia, sigue sendo así. Vostedes, pleno tras pleno, a pesar de toda a cobertura que teñen no Concello, non son capaces de facer as cousas con xeito. E iso é unha realidade. E calquera dos que nos actualmente é coñecedor diso. Entón, agora o señor Pillado considera que é apropiado infringir a lei, aprobar a ordenanza sin aprobar o plan normativo. Non se posicionou sobre iso. Sí que dixo que solamente lle reclamara ao señor Llano no seu momento o plan normativo en 2 ocasións. É normal. Só se aprobaron 2 ordenanzas no mandato anterior. É normal. Pero vostede sigue cometendo os erros que lle reclamaba ao predecesor da señora López Moreno. Dice no informe de Tesouraría que esta ordenanza non vai a causar un impacto económico no orzamento municipal. Falamos do mesmo departamento que ata hai ben pouco lle estaba a cobrar tasas que estaban anuladas dende hai máis de 2 anos pola entrada en vigor dunhas novas, por exemplo, a tasa de ocupación de vía pública aos veciños e veciñas de Burela. E o que di este departamento? Bueno, quen asinara o informe, que agora non lembro. Pois segundo informan, dende este departamento, esta ordenanza non vai a causar ningún impacto económico no orzamento municipal. Para empezar, a ordenanza vai requerir unha inversión económica aos hostaleiros, a maioría deles, para poder adaptar as súas terrazas á nova normativa. Se esta inversión é moi cuantiosa, é posible que algúns deles decidan retirar a terraza, como tal cual nos manifestaron, polo que a recadación do Concello diminuirá. En maior ou menor medida, pero diminuirá. Logo, o impacto económico no orzamento municipal sí que vai a ter. De forma directa ou indirecta, vai no a ter. Isto é o que hai. Falta de rigor, falta de transparencia e un total necesidade case que patolóxica de tratar de solucionar as cousas a trompicóns por parte do goberno bipartito. Porque vostedes sabían que ían sacar esta ordenanza e non tuveron a previsión suficiente para facer as cousas como marca a lei. Así é imposible que as cousas se fagan ben. Que o digan aos da Escola Municipal de Música, señor Pillado. A boa parte das asociacións culturais e deportivas que cobraron subvencións estes tempos, xa o explicaremos máis adiante.
algo que, por desgracia, van a poder comprobar os hostaleiros en breve. E lembramos, o Grupo Municipal Popular ata o día de hoxe non se equivocou en ninguna das súas predicións. En ninguna, Así que veremos como pensan aplicar esta ordenanza aos hostaleiros e hostaleiras de Burela, sobre todo a algúns deles. Temos moita curiosidade por ver como tentan aplicala. Pero dentro dun ano, cando pase o período que lles deron para poder adaptarse, e algúns deles non se adapten, veremos a ver o que din. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, non, xa lle digo, non vou entrar a alusións persoais que fai, porque non, de alguén que di que isto é unha dictadura na que hai unha aprobación. Non, vostede falou de dictadura. Unha dictadura na que hai, moitas grazas, unha dictadura na que hai aprobación inicial, período de delegacións e aprobación definitiva, pois esa é a dictadura que temos aquí. Pois alguén que di iso non vou entrar tanto moito no debate, porque as solucións son que son, pois vostede erixes en portavoz dos hostaleiros, erixes en portavoz de asociacións culturais e deportivas, incluso dá a entender que todos os que nos siguen neste pleno pues, están de acordo con vostede, entón non lle renta moito o que fai. Entendo que sería alcalde, entón, pero vese que non lle renta moito todo eso que vostede pensa que é poceiro ou que simplifica ou que están de acordo con vostede, porque logo, como solemos decir aquí nesta vila pesqueira, o peixe canta na rula. Volvendo un pouco ao rego, pues, era evidente que había unha problemática entre a veciñanza, entre o tema das terrazas, e intentámoslo resolver da mellor forma e maneira que sabemos. Entendo que poidan estar en contra, non temos unha alternativa pola súa parte, porque nos presentaron un proxecto de ordenanza con propostas, pero, bueno, teñen tempo ainda de facelo no período de alegacións, e nós estamos a favor desta ordenanza. Señor Eiroa. Grazas, señora alcaldesa. Que dicir? Que máis dicir de todo isto? Nah, prefiro non dicir nada máis. Moitas grazas. Ben, pois sen máis vamos a proceder á votación da ordenanza reguladora de terrazas, agardando que efectivamente sí que se vexa dentro dun tempo a súa efectividade no Concello de Burela. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra? Abstencións? 6. Tiño pechado. A moción para a elaboración dun plan municipal para o mantemento e control sanitario das fontes de Burela, presentada polo Partido Popular. Doulle voz ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. Síntome tentado a contestar ao señor Pillado. Síntome tentado, pero a soberbia é moi atrevida, señor Pillado. O peixe na rula non cantou como debería, é certo. Todos esperábamos máis. Vostede tamén supoño que non esperaría perder un 10% dos votantes. Pero, oye, nosotros esperábamos subir máis dun 53%, pero quedámonos aí. É o que hai. Ben, exposición de motivos. Tendo en conta as numerosas denuncias públicas realizadas polos veciños en relación ao estado de diversas fontes da nosa localidade, o Grupo Municipal do Partido Popular propón ao Pleno do Concello de Burela, para o seu debate e aprobación se procede, os seguintes puntos de acordo. Primeiro, a elaboración por parte dos servicios técnicos municipais dun inventario actualizado das fontes existentes en Burela. Segundo, a redacción dun plan de mantemento anual das fontes da nosa localidade que sexa de carácter público. Terceiro, a creación e posta en marcha dun plan de control periódico da calidade da auga de ditas fontes. E cuarto, a dotación orzamentaria correspondente para facer fronte aos gastos relacionados con estes puntos de acordo. Esta é unha demanda que nos trasladamos en diversas ocasións. Últimamente veuse, escoitámola máis,
precisamente por unhos problemas que había na fonte do Cantiño, e isto é algo que nos parece lóxico, fácil de facer, querendo, e nada máis, polo momento. Vale, pasolle neste caso a palabra ao señor Fernández. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, con respecto a esta moción xa lle anuncio que non podemos votar a favor, porque basicamente, bueno, aquí fala de numerosas denuncias públicas, bueno, non sei, as denuncias públicas non sei a que se refire, non sei se refire ao Facebook ou ao Instagram, a verdad que non son seguidor de... Teño, pero non son un gran seguidor nin de Facebook, que é o que teño, Instagram xa non o teño. Con lo cual aquí, a verdad que non recibimos ningún tipo de denuncia con respecto a isto. En todo caso, temos as fontes controladas, hai un inventario de fontes nas que se fai un control periódico da auga, concretamente por 2 veces ao ano, e a fai precisamente a empresa concesionaria do servicio de augas que o ten incluído nos seus plegos do contrato. O dito, fai o mantemento da limpeza cando corresponde, cando se lle manda a empresa Urbaser, neste caso fai o mantemento por do que é a zona da fonte, e xa digo, o control da auga fai a empresa Espina Delfín, polo cual entendemos que non é necesario facer todo isto porque xa está facendo. Nada máis. Señor Pillado. Ben, moi brevemente, señor Rouco, é certo que o BNG baixou o seu apoio 10% para que eu erixime como voceiro do BNG, non como voceiro do tecido asociativo nin da audiencia que ten este pleno. Entón, claro, a min non, son atribucións que non me toman, entón, pois, a humildade é un valor. Entón, eu creo que é importante que coller ese valor. Eu, logo das explicacións que acaba de dar o concelleiro e o compañeiro Fernández Rey, pois, hai unha concesión na que se recolle un pouco o que aquí se plantexa, faz un mantemento periódico como corresponde son os plegos que acaban indicando, evidentemente, se iso xa se fai, pois non lle vemos cabida á moción, e sentindo moito non podemos apoiar. Moitas grazas. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Bueno, sí, é verdade, as fontes de Burela son as mellores da volta. Están nunhas condicións impecables, non hai nada que máis que se lle poida facer, bueno, entendemos que isto é así. Moitas grazas. Señor Fernández. Pois non teño nada máis que comentar. Estou comentado. Señor Pillado. Perdón, Rouco. Moitas gracias, señora alcaldesa. Agradezo as súas leccións, como a sempre. Espero que sexan gratuitas, como as que imparta a miña compañeira. 2 veces ao ano. Éramos conscientes de que se estaban a facer a analítica das fontes de Burela, de parte das fontes de Burela, 2 veces ao ano pola empresa concesionaria. Somos conscientes. Todos os técnicos municipais de medio ambiente que consultamos noutros concellos están a realizar, cando menos trimestralmente. 2 veces ao ano, antoxáxenos moi escaso. E o tema do mantemento, que tamén inclúe esta moción, de facer o mantemento das fontes de Burela. Bueno, falaba o señor Fernández Rey das denuncias públicas. Bueno, casualmente, que é a vida, neste salón de plenos hai unha persoa que foi concelleiro do BNG, que públicamente, en numerosas ocasións, denunciou en medios de comunicación, vía internet, me refiro, alabando a labor que estaban a facer os veciños no mantemento das fontes. Os veciños, non o concello, os veciños, que tiñan que acudir ás fontes para poder limpalas. Sí, vostede. Sí. Por eso que non me veñan a dicir a vostedes que non ten cabida esta moción. Ten a maior das cabidas. O que pasa é que vostedes non queren asumir este reto, que é moi simple, o coste económico é mínimo, e todo por dicirlle que non ao Partido Popular, ao Grupo Municipal do Partido Popular. Os veciños non terían que ter que limpar as fontes públicas de Burela. Eso debería facer o Concello, que é a súa obriga. E a analítica das fontes para maior seguridade. Eso sí que é invertir en seguridade e saúde. Fai pouco aprobamos aquí un plan de... Como era? Un plan encaminhado nesa dirección, non me acordo o nombre exactamente, que defendeu o señor
concelleiro Carlos, de Deportes Carlos Méndez, e, olla, isto sí que é invertir en saúde, mirar porque os veciños e veciñas de Burela consuman auga que é potable. Garantirlles iso, facendo analíticas máis periódicas. Oiga, vostedes non queren mirar da saúde e da seguridade dos veciños e veciñas de Burela? Esta é a forma que ten vostede, como di, de traballar por Burela. Algo que é simple, pero moi simple de facer. Cousa máis simple non a van a ter neste pleno. Dicen que non. Bueno, alá vostedes. Moitas grazas. Señor Eiroa, xa. Vale. Sí, brevemente, estou completamente de acordo no de mirar pola saúde. Mirar pola saúde, evidentemente, é levar a cabo o mantemento das fontes, é asegurar que haxa pediatras en todas as vilas da Mariña, e mirar pola saúde é asegurar que haxa fisioterapia no centro de saúde de Burela, e mirar pola saúde é que haxa médicos nos centros de saúde nos hospitais, e que os sanitarios, enfermeiras, auxiliares, todos os sanitarios teñan condicións de traballo digna. É que reducir as listas de espera e que haxa servicios no Hospital Público da Mariña. Iso tamén é mirar pola saúde. E aproveitando iso, convido a todo o mundo que nos ve, que está aquí, e que nos ve por internet, á manifestación deste domingo ás 12 da mañá na Alameda de Santiago de Compostela. Moitas Señor Eiroa, Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Perdime, que falamos? De fontes ou de sanidade? Un pouco de todo. Bueno, a ver, eu para rebater e para confirmar o que dixen antes, voume poñer como exemplo. Eu nacín entre a calle do Can e Burela de Cabo, e de pequeno iba sempre á fonte de arriba, lle chamábamos por ali, que era a fonte do Souto. Sempre bebimos dali, sempre collimos auga dali, e aquí me teñen fuerte como un buxo. De repente un día pois apareceu unha sinal de que esa auga non era apta para o consumo e nunca máis se volveu a saber do tema. Eso sigue así, como tamén pasa noutras fontes da vila, non? Polo que estou lendo aquí, esta moción para a elaboración dun plan municipal para o mantemento e control sanitario das fontes de Burela, home, eu creo que teríamos que estar todos a favor. Non sei por que se poñen en contra para a elaboración dun plan neste sentido. Outra cousa que despois se leva a cabo ou non, eso xa dependerá do equipo de goberno, pero bueno, como sabemos, estas mociones, non mociones, pois non lle vexo maior problema para que todos estivéramos de acordo. Aferrándome un pouco ao argumento que deu antes a señora alcaldesa, de poñerse en contra por poñerse en contra. As primeiras palabras do segundo tenente da alcaldesa foi que non podían estar a favor. Pois, mirando un pouco de perspectiva, non entendo por que non se pode estar a favor de elaborar un plan neste sentido, co que nos gustan aquí os planes, non? E pola miña parte, pois nada máis. Moitas grazas. gracias. Xustamente co que nos gustan aquí os planes, eu non sei de verdade como se presentan aquí dicindo que como é posible que non voten a favor dun plan que nós traemos cando vostedes son incapaces de votarnos a favor a nós, a ningún dos que trouxemos desde que estamos gobernando. E máis, ese plan estratégico de saúde foron incapaces de votar a favor, cando, vamos, a priori consideramos que non é nada negativo para Burela, pero volvo a repetir, parece que o que é bo para Burela non é bo para vostedes. Procedemos á votación. Permítame. Xa, Bueno, como presidenta eu poido pechar sempre. sí, pero teño outro turno. Sí. Ou non. Ou os teño aí prohibido tamén. En este caso non. Vale, moitas grazas. Acaba de falar diso, dos plans, pero o que se esquece é de que nós argumentamos o por que non podíamos apoialos. Argumentámoslo no seu momento, explicámoslo. Vostedes non argumentaron nada. Acaban de dicir cousas que non se están a facer. De feito, aquí hai veciños que denunciaron públicamente neste salón de plenos. Hai veciños que acaban de reconocer, os que nos siguen por vía telemática non o puderon ver, pero os que están aquí sí, acaban de reconocer que é certo. Veciños que limparon eles mesmos cas súas mans as fontes de Burela, para podelas ter limpas. E isto é o que recolle a emenda, a moción, perdón. Isto é unha das cousas que recolle a moción. Un plan de limpeza das fontes, que non teñan que ser os veciños os que vayan limpar as fontes, que o faga o Concello.
Señor Pillado, estamos de acordo con ese speech político que acaba de facer vostede. Estamos de acordo, O problema de todo iso, a vostede que non lle gusta nada terxiversar, non lle gusta nada. O problema de todo iso é que, neso que acabo de dicir, o Concello non ten competencias. Onde ten competencias é nas fontes de Burela. O Concello de Burela ten competencias nas fontes de Burela. E isto poden aprobar vostedes se queren. Non é nada malo, é todo positivo para os veciños e veciñas. Lembro os puntos de acordo que tenemos aquí. A elaboración por parte dos servicios técnicos municipais dun inventario actualizado das fontes existentes en Burela. O inventario non está actualizado. E isto consultámolo os técnicos municipais. Segundo, a redacción dun plan de mantemento anual das fontes da nosa localidade que sexan de carácter público. Un plan de mantemento anual. Terceiro, a creación e posta en marcha dun plan de control periódico da calidade da auga de ditas fontes. Non queremos mirar pola seguridade dos veciños e veciñas de Burela. Vostedes que traballan tanto por Burela. E cuarto, a dotación orzamentaria correspondente, porque senón isto non se pode facer, para facer fronte aos gastos relacionados con estes puntos de acordo. É que cousa máis sinxela, cousa menos custosa para o Concello de Burela non vai haber. Eu non entendo por que se opoñen a esta medida tan simple, tan simple. Moitas grazas. Gracias, señor Rouco. Mira, voullo explicar moi claramente. Menos avisos de Facebook e máis avisos aquí ao Concello, porque os avisos que nos dan aquí directamente ao Concello funcionan. E do mesmo xeito que é certo que hai unha persoa en concreto coa que xa iba a falar, porque funciona moitísimo mellor os avisos directos. Hai moitas persoas en ambas bancadas que nos envían mensaxes directas aos nosos móviles personales ou que veñen aquí ou que chaman e poden non decir porque están aquí, moitos deles, que somos efectivos. E vamos, e funcionamos, e estamos ali e témolo en conta e agradecémolo moitísimo. Menos Facebook e máis querer construir dunha forma limpa e non traendo unha moción a golpe de Facebook. O argumentario deuno o meu compañeiro, sí, o meu compañeiro Ramiro argumentou por que non imos votar a favor, pero que nos quedará? Ver mañá no voso Facebook. O equipo de goberno, sí, moita vergonza, vota en contra dun plan de mantemento das fontes de Burela. Iso é o que nos espera mañá, pero xa todos coñecemos a súa forma de traballar por Burela. Votos a favor da moción. 6 votos a favor, votos en contra. 7 votos en contra. Continuamos coa seguinte moción, tamén polo Partido Popular. Moción instando ao Goberno Municipal ao cumplimento e implantación da Lei 2/2023 do 20 de febreiro ao Concello de Burela e a integración na rede de entidades locais pola transparencia e participación cidadá da Federación Española de Municipios e Provincias e cuestións paralelas. Señor Rouco. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Nesta ocasión será a miña compañeira Encarnación Bernal a que expoña esta moción. Buenas tardes. A propósito de esta moción, diremos que la Ley 2/2023 de 20 de febrero, que se menciona, regula la protección de las personas que informen sobre infracciones normativas y de lucha contra la corrupción. Esa ley supone la transposición de la Directiva de la Unión Europea 2019/1937 y tiene como finalidad proteger a las personas que informen sobre infracciones y velar por el cumplimiento normativo, pues parte de la consideración del fomento de la cultura de la información y del fortalecimiento de las infraestructuras de integridad de las organizaciones como mecanismos de prevención y detección de amenazas al interés público. Esta ley, que vincula a empresas del sector privado en función del número de trabajadores, también obliga a contar con un sistema interno de información a todos los sindicatos, partidos políticos, organizaciones empresariales, así como a las fundaciones que de los mismos dependan, siempre que reciban fondos públicos para su financiación. Y respecto al sector público, todas las entidades que integran el sector público estarán obligadas a disponer de un sistema interno de información en los términos previstos en dicha ley.
con la particularidad de que los ayuntamientos de menos de 10.000 habitantes podrán compartir dicho sistema interno de información con otros municipios de su comunidad autónoma. Se abre, por tanto, la posibilidad de que cualquier ciudadano, empresa o funcionario pueda alertar de cualquier práctica o se puedan prevenir males mayores para preservar la integridad y la ética de las actuaciones municipales, sin que ello suponga proyectar una imagen de descrédito de las instituciones, sino al revés, de garantía frente a la corrupción. Es, por tanto, procedente su implantación sin más demora, habida cuenta de que en la disposición transitoria segunda de dicha ley se establece para su implantación un plazo máximo de 3 meses a partir de la entrada en vigor de esta ley. Esta ley entró en vigor a los 20 días de su publicación en el Boletín Oficial del Estado, disposición final 12ª, publicación que se realizó el 21 de febrero de 2023, por lo que ya pasó el plazo máximo legalmente establecido para su implantación. En aras de la transparencia del cumplimiento de la Ley 2/2023 de 20 de febrero y del correcto funcionamiento de todas las estructuras municipales y actores relacionados con la gestión municipal, se considera adecuado y oportuno el planteamiento de esta iniciativa. Por todo ello, este grupo, el grupo del Partido Popular, solicita que se adopte los siguientes acuerdos. La incoación a la mayor brevedad posible de expediente para la implantación de la Ley 2/2023 de 20 de febrero al Ayuntamiento de Burela. La incoación a la mayor brevedad posible de expediente para la integración del Ayuntamiento de Burela en la red de entidades locales por la transparencia y participación ciudadana de la Federación Española de Municipios y Provincias. La incoación a la mayor brevedad posible de expediente para la revisión y actualización de instrucciones en cuanto a políticas de contratación y pliegos de licitación municipales tendentes a evitar la colusión y falseamiento de la concurrencia, el fraccionamiento de ofertas, incumplimiento o modificación posterior de las condiciones estipuladas en los pliegos y cualquier otro tipo de prácticas irregulares. En este caso, vou ser eu mesma a que fale sobre esta moción. En esta moción estamos de acordo. O primeiro punto é un plan de control que temos que facer dentro do Concello. En Gestiona xa está disponibilizado este mecanismo, debemos leválo á mesa de contratación e bueno, debe ser un empregado municipal quen xestione estas denuncias, xa que é como un canle de denuncias que no que ese traballador municipal actuaría como de chivato, por así decir, para ese control. No co cal estamos de acordo. O segundo punto, tamén estamos de acordo, parécenos ben, o de entrar nesta rede da FEM de transparencia e participación cidadá, xa que é base da nosa forma de gobernar. No terceiro punto, a incoación nosa, que xa temos incoado ese expediente 86/2024, que se queren poden solicitar e lles podemos compartir, dese plan antifraude que contén puntos deste terceiro que redactan vostedes, non? Xa está constituído un comité dentro do plan antifraude, está elaborando este tipo de cuestións. Tiveron a primeira reunión, realizouse un análise de riscos e ora hai que elaborar ese plan. Co cal, a nosa proposta é que votamos a favor si en ese terceiro se modifica esa incoación, ese punto, e nos comprometemos o equipo de goberno a traer ese plan antifraude a aprobalo antes do seguinte pleno ordinario. Señor Pillado. Nós, evidentemente, a aplicación da lei estamos de acordo, xa se estaba iniciando esa aplicación, non podemos máis que estar de acordo coa moción, indicando eso, claro, no terceiro punto fala de incoación dun expediente, o expediente non se pode incoar porque xa está incoado, entón se modifica eso, pues, evidentemente, pues, creo que íbamos ir da man. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, neste punto que trae o Partido Popular, que, bueno, según entendín, é un trámite que todos os concellos deben facer, un trámite que
ten un plazo para dispoñelo, que ese plazo xa pasou, pero xa se está traballando nel, xa está todo preparado, xa está todo funcionando perfectamente, polo que, pola miña parte, nada máis que engadir. Moitas grazas. Señora Bernal. Ya que estamos de acuerdo porque no había otra manera que estarlo, porque se trata de cumplir la ley. Y si usted dice que efectivamente respecto del último punto ya están trabajando en ello, pues evidentemente eso es lo que nosotros pretendemos, que se trabaje en esa línea, por lo que tenemos que estar de acuerdo en todas esas cuestiones sin lugar a dudas. Perfecto, pola nosa parte. Aprobámoslo desa forma, si les parece a todos. Aprobámoslo modificando o terceiro punto, comprometéndonos a traer o plan antifraude antes do seguinte pleno ordinario. Votos a favor? A totalidade, unanimidade. Procedemos á seguinte moción, tamén do Partido Popular. Esta é moción para priorizar a contratación por parte do Concello de Burela de empresas locais. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Moitas grazas. Na exposición de motivos, tendo en conta que últimamente os veciños de Burela podemos observar que hai numerosos contratos formalizados polo Concello de Burela con diversas empresas que non son de carácter local, referíndose por local ao Concello de Burela, e tendo en conta que hai na nosa localidade empresas coa cualificación adecuada para prestar eses servicios, o Grupo Municipal Popular, o Grupo Municipal do Partido Popular propón ao Pleno do Concello de Burela para o seu debate e aprobación se procede o seguinte acordo: que o órgano de contratación do Concello de Burela priorice a formalización de contratos, particularmente no caso de contratos menores con empresas de carácter local. Eso é o que temos que dicir polo de agora. Moitas grazas. Ben, en este caso pasolle a palabra ao meu compañeiro, o señor Fernández. Moitas grazas, señora alcaldesa. Pois non podemos estar máis de acordo. O problema que temos é que temos unha lei de contratos que temos que cumprir, que é un problema bastante gordo. En todo caso, bueno, fala de numerosos contratos, eu non sei, numerosos comparado coa inmensidade do mar, comparado co ceo, coa inmensidade do ceo, con que? Non sei se son 10, 20, 50, non sei cantos son, porque bastante teño con ir sacándoos para diante. En todo caso, como xa lle digo, intentamos priorizar tanto empresas locales ou empresas da zona. Non queremos, basicamente, xa lle digo por egoísmo personal, porque cando unha obra dá un problema é moito mellor arreglalo cunha empresa da zona ou local que cunha empresa de fora. Así que xa lle digo que por interés personal xa intentamos facer dentro do que se pode, que a lei nos dá marxe para facer, xa o intentamos. Sí que é curioso que estas cousas, claro, cando chegamos aquí no 2015, eu preguntaba moitas veces, non, aló, por que esta empresa non quererá traballar con nosotros? Echábamos aquí para falar con eles, é sorprendente, pero había empresas que non querían traballar co Concello de Burela. Que curioso, non? Cal é o motivo para non traballar co Concello de Burela? Pois basicamente que tardaban 8, 9, 10 meses en cobrar, un ano. Entón, claro, había moitas que non querían traballar para o Concello. Fomos remediando algunha situación desas, gracias a Dios, pues, fomos recuperando a algunha delas e ahora mismo pues, traballa para o Concello, pero xa lle digo, eu estou totalmente de acordo con isto, sempre cando a lei de contratos me permita por facer eso que vostede di, que non sempre é posible, nada máis. Señor Pillado. Ben, un pouco na línea do que acaba de decir o señor Fernández Rei, evidentemente sempre vamos tentar traballar por cercanía, por todo, non? Por beneficio do Concello, de toda a sociedade de Burela, con empresas locais, pero hai situacións nas que a lei non permite, o que usted mencionou, a lei de contratos do sector público, a norma non pode ser porque habrá que estudiar cada caso de cada contrato menor, super se si está indicado ou non, indicando, pues, digamos, criterios obxectivos e técnicos. Entón, evidentemente, se podemos, facémolo, pero non sempre podemos contratar empresas locais, entón non pode estar, non entendemos que non se pode establecer como norma para precisamente cumprir a lei e cumprir un pouco co que vimos aprobar na moción anterior. Entón, por eso nós non podemos comprometernos a que sempre vayamos a contratar empresas locais, aunque esa xa é a nosa intención inicial. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, lendo esta moción no moción para priorizar la contratación por parte del Concello de Burela de empresas locales.
non sei se a estou entendendo ben, moción para priorizar. Eu aquí non estou vendo que sexa obligatorio que se contrate sempre empresas de Burela, porque a mí, lóxicamente, eu tampouco estaría de acordo, porque se resulta que hai unha empresa en Burela, pero o traballo vai salir por un coste doble do que o pode facer outra empresa, pois non tería moito sentido contratar a esa empresa. Lóxicamente, hai que axustarse aos presupostos e axustarse ás situacións. Pero, bueno, aquí dice priorizar. Eu, neste sentido, pois non lle vexo ningún problema. Dicía o señor Fernández que cando chegaron ao 2015 que había empresas que non querían traballar co Concello de Burela. Creo que a día de hoxe algunha queda. Creo que a día de hoxe algunha queda. Ben, sí, en principio eu tamén estaría de acordo. Lóxicamente, sempre vai haber situacións e momentos pois que ven por normativas ou ven por outras circunstancias impidan que se contrate a empresas de Burela ou da zona, pero sí que entendo, pois, oye, que si se pode priorizar, pois tamén estaríamos de acordo. Por facer un repaso rápido, nas últimas dúas legislaturas co señor Llano, cada vez que se había unha contratación solían ser empresas de Pontevedra, da zona das Rías Baixas. Curioso, porque todas eran desa zona. Nesta legislatura cambiaron. Ahora son da zona da Coruña. Para o plan de mobilidade, para un gabinete de prensa. Bueno, tamén podía facer unha recopilación e todas, curiosamente, pois eso, da zona da Coruña. Entón, bueno, pois sí, a grandes rasgos estaríamos a favor desta moción non moción. Moitas grazas. Señora Bernal. Moitas grazas, señora alcaldesa. Vaya, quitou unhas palabras da boca. Perdón. Quitou unhas palabras da boca, perdón. Só lle quedou dicir unha cousa, que durante o mandato anterior no que o señor Fernández Rey estaba aquí, bueno, eu falo desde que estou como concelleiro. Aquí de concelleiro, parece ser non, viñeron a este pleno, non unha nin dúas, non unhas cuantas máis, facturas con máis dun ano de retraso. Con máis dun ano de retraso. Por iso que as fabas cócense en todos os lados, Non debería falar das persoas que non están presentes, sobre todo cando ele está cometendo os mesmos erros. Como dixemos e como aclarou aquí o compañeiro do Grupo Mixto, non se trata de facer unha norma, trátase de priorizar. De feito, por non repetir o que acaba de dicir das empresas de Pontevedra, das empresas da Coruña, aquí hai empresas en Burela, recentemente, que non foron ni siquiera chamadas para pedir presuposto para facer unha serie de obras civís, un contrato menor, nos exteriores, e tuvéronse que traer empresas de Ribadeo, da zona de Ribadeo. Cando había aquí xente que tiña empresa coa cualificación axeitada para facer eses traballos. De feito, eses traballos fixéronos noutros concellos limítrofes, porque aquí nos chamaron. E iso chama bastante a atención. Moitas grazas. Señor Pillado. Decir que descoñecía que houbera empresas en Burela que fixeran plan de mobilidade, pero bueno, debe haber casa e nós coñecemos. En todo caso, pois, así, evidentemente non se trata de facer unha norma, pero se poñemos por escrito, e se queremos dar validez ás mocións, e se mocións, non mocións, ou mocións, pois se queremos darlle validez e que conten algo, pois o que queda por escrito, estamos falando de órgano de contratación do Concello que prioriza a formalización de contratos para empresas locais, eso é poñer unha norma, evidentemente. Porque está quedando por escrito nun acordo plenario. Entón, eso é o que non sabemos se podemos soster desde o punto de vista legal. Entón, non nos podemos arriscar a que quede como norma, porque eso sí que o que iría contra a lei e contra a igualdade de oportunidades. Entón, claro, está moi ben, sempre que podemos facémolo, pero non é sempre posible, nada máis. Señor Fernández, perdón, que te saltei. Gracias, alcaldesa. A ver, con respecto a... Por onde empezamos? Dicía o señor Beto que se o precio da contrata de Burela era superior, non sei que. Pois mire, vou dicir unha cousa.
se se pudera facer, incluso moitas veces, se pudera contratar a unha empresa de Burela coa diferencia de precio a favor da empresa, moito mellor. Porque sei que me vai responder se hai algún problema. Eso digo yo por experiencia. Así que se un día lle toca, fágame caso a mí. Porque ao final coas empresas de fora sempre hai algún problemilla, que hai algunha empresa que non traballa po Concello? Pois sinceramente, sinceramente, fale con esa empresa, por favor, veña por aquí, e se ten a posibilidade de presentar a oferta para o que corresponda, non teña dúda que vamos tela en conta, de verdad, con todo o cariño lle digo. Por favor, que veñan por aquí, que non hai problema ningún. Cando teñan posibilidade de traballar para o Concello, van a traballar. Claro, ahora métense aquí contratos de Pontevedra, pues claro que hai contratos de Pontevedra, de Coruña e de Madrid, seguramente pode aparecer algún. Cando non hai unha empresa no pueblo que poida facer o traballo que queremos, pues evidentemente hai que tirar de empresas que estén especializadas no que se está pedindo, sobre todo son contratos técnicos, intentamos que as empresas de Burela que traballan obra civil ou que fagan as obras de aquí, non sei a que empresa se refire o señor Rouco que fixo unha obra en Ribadeo e que non puido facela, pero bueno, pode ser, non, pero xa lle digo que a nosa prioridade desde logo é que traballen aquí no pobo. En canto a está deixando caer aquí que se non se paga, que hai empresas que non cobran un ano facturas, pode haber un caso, pero ten que ser moi puntual, señor Rouco. Eu estou falando de empresas que era unha cousa continua, que non cobraban. Pregunte por aí. Hai empresas que non traballaban para o Concello, o 2015, senteime con moitas, que non querían traballar para o Concello de Burela. Eso sí que é triste. Eso sí que é triste. Ahora, podeme falar dun caso puntual dunha factura que tuvo algún problema de, non sei, de tesorería ou de intervención, non o sei. Que decir, de todas formas, é máis. Incluso cando hai contratos maiores, intentamos falar con eles para que se presente. E aí a competencia sí que é máis dura, porque son contratos maiores e veñen empresas de todos os lados. Pero intentamos de que se presenten e intentamos pues que señan as empresas de Burelos que fagan tamén as obras maiores, que por sorte fan moitas menos das que queríamos nosotros que fixeran. E xa lle digo, as empresas de fora que veñen facer contratos maiores, unha das cousas que destacan deste Concello é o tema do pago. Así que non sei, non me mezcle churros con merinas porque non é así. Xa lle digo que as empresas que veñen de fora, que fan os contratos maiores, o que destaca este Concello é o pago religioso que se fai. Se lle digo eu algunha experiencia de algunha empresa do que me conta de algún Concello por aí, pero bueno, non é o caso falalo ahora. Nada máis, xa digo, estou de acordo con isto, se pudera facerse, eu estaría encantado, pero moitas veces non se pode facer. Señor Eiroa. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eu, ahora mismo, a verdade, quedei un pouco sorprendido co comentario de que incluso se as empresas de Burela cobraban o doble, por poñer un exemplo, como dixo, corríjame, algo máis. Bueno, se as empresas de Burela cobraran algo máis, que as elixiría. Bueno, pues é unha posición totalmente lícita. Bien, pero digo eu que tamén terá que mirar que non se vaia de presuposto. Ou, evidentemente, porque claro, os dos máis facemos obras en todos lados. Cando son dun, mirámolos máis. Bien, as empresas que non queren vir traballar a Burela, como vai o tema da Grada da Marosa? Siguen mirando nel, siguen mirando. Como se hai empresas de Madrid. Home, é que, sí, vostede acúsame de dicir unha cousa e a contraria, pero está o facendo vostede. Se ten que ir a Madrid por unha empresa, é que ou non están facendo ben as cousas porque ou non se están orzamentando suficientemente as obras ou os pliegos teñen unhas condicións que as empresas non están prestadas a asumir. Agora, vostede diga cal é. Antes comentou a señora alcaldesa que estaban que se chamaban, que iban e demais. Cando queiran poden ir pola rúa do Río Sil, que desde que o volvín a decir aquí no último pleno, xa tuveron que achicar auga 2 veces das súas casas. Grazas. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Que quede claro que non nos puxamos de acordo nas intervencións, señor Alberto. Pero suscribo parte do que acaba de dicir. Suscribo parte do que acaba de dicir o segundo tenente da alcaldesa.
Todos os anos venen facturas, todos os anos, viñeron facturas todos os anos, viñeron facturas con máis dun ano de atraso, todos os anos. Iso é un mantra para vostedes. Nós, os membros do Grupo Municipal Popular, non estábamos no ano 2015, os actuais. Descoñecemos se había empresas, non podemos rebatir eso. Se había empresas que non querían vir traballar ao Concello ou non. O que sí sabemos é que cando no ano 11 o Partido Popular recuperou a alcaldía de Burela, tivo que verse na obriga de cortar a luz, de non poñer a luz o alumeado de Nadal, porque non había cartos para pagalo. Había máis de 1 millón de euros en facturas impagadas nos queixós, que viñan derivadas do goberno bipartito anterior. Máis de 1 millón de euros de facturas impagadas. De feito, ameazaban con cortar a luz do Concello. Houbo que facer un reaxuste moi importante para poder corrixir esa fenda que deixaron vostedes nos orzamentos. Non sei se é ese o motivo polo que algunha destas empresas que vostede fai mención, que descoñecemos, porque, como xa dicimos, nós non estábamos, non quería traballar co Concello de Burela, porque ao mellor se lle debían cartos de antes, e tardaron en cobralos, non sei. Isto consideramos que é unha moción aceptable, fálase de priorizar, non se fala de infringir a lei en ningún caso, establecese, indícase, fálase un pouco dos contratos menores, que son aqueles que o Concello, para que nos entendan os veciños e veciñas, adxudica, dito de forma vulgar, a dedo. Entón, se hai empresas cualificadas que cumplan os requisitos en Burela, como así é, nalgúns casos recentes, que nin sequera se lles pediron presuposto, pois vémolo oportuno que se faga así. Moitas grazas. Gracias. A ver, nada, solamente puntualizar que o máis simpático de todo isto é que presenten unha moción que vai en contra de calquera política de contratación, porque si ben é certo que priorizar é algo que intentamos facer dentro do que nos permite a lei, acabemos de aprobar unha moción que justamente o que intenta evitar este tipo de actuacións de contratación local que discrimina, non, territorialmente. Entón, sen máis, deixar claro que dentro do que nós podemos facer priorizamos a contratación dos que temos cerca, evidentemente, e procedemos á votación. Votos a favor? 5. Votos en contra? 7. Abstencións? 1. Ben, continuamos agora unha moción para a solicitude de financiamento dos servicios sociais de competencia non municipal que vai a defender a compañeira Fernández. Moitas grazas, señora alcaldesa. Boas noites a todos. Na Lei 27/2013 de 27 de decembro de racionalización e sostenibilidade da administración local, o artigo 25.2 aparece modificado, en el xa non se inclúe a prestación dos servizos sociais de promoción e reinserción social entre as materias de competencia municipal propias, pero sí considera como competencia propia municipal a avaliación e información de situacións de necesidade social e a atención inmediata a persoas en situación ou risco de exclusión social. O servizo de axuda no fogar é un dereito incluído na Lei de Dependencia e é un servizo público de xestión municipal. Mais este servicio non parou de medrar e o seu financiamento por parte da Xunta e do Estado é insuficiente. A Xunta paga a trimestre vencido 12 euros a hora, cando ao Concello lle sae sobre 20 euros. Todo isto fai que se teñan que consignar uns 600.000 euros de fondos propios para poder financiar este servizo. Por outra banda, no noso Concello dispoñemos de 2 escolas infantís xestionadas a través do Consorcio Galego. Pois ben, a Xunta obriga a través dun convenio que máis parece un chantaxe a pagar 900 euros ao ano por cada neno máis 600 euros por mantemento. O curioso desto é que se esas escolas infantís foran privadas, a Xunta pagaría o 100%, asumiría o gasto total. Vemos unha vez máis como o PP non ten problema en financiar empresas privadas, mentras que o Concello lle endosa o gasto dun servicio que xestiona en exclusiva a Xunta.
Ademais, contamos coa Unidade de Atención Temperá, a Unidade Asistencial de Drogodependencias, que deberán ser asumidas polos Sergas ao seren servicios sociosanitarios. Estas unidades, ademais de ser un atranco a nivel económico, tamén o son a nivel laboral polas dificultades a nivel de contratación. Todos estes servizos supoñen en torno ao 1 millón de euros das veciñas e veciños de Burela, que poderían ser dedicadas a competencias propias municipais, pero que, pola contra, se adican a financiar competencias da Xunta de Galiza. Por todo o anterior, o Grupo Municipal do BNG de Burela propón á Corporación Municipal adoptar os seguintes acordos. Solicitar á Xunta de Galiza e á Administración Xeral do Estado o financiamento íntegro de servizos como o SAF, que, segundo a lei, son servizos de competencia non municipal e que só poden estar xestionados de forma delegada atendendo ao principio de equilibrio financeiro. 2. Solicitar da Xunta de Galiza que asuma o 100% dos custes das escolas infantís, toda vez que anunciou e asumiu a generalización da gratuidade de 0 a 3 anos das escolas infantís e está a financiar íntegramente os custes das escolas infantís privadas. 4. Solicitar da Xunta de Galiza que asuma como propios os servizos de atención temperá e da Unidade Asistencial de Drogodependencias, incluíndoos na estrutura dos Sergas. 3. Equivoqueime de punto. Trasladar estes acordos á Consellería de Política Social, Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar, ao Ministerio de Dereitos Sociales e á Consellería de Sanidade. Moitas grazas. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Aclarar unha cuestión que dixo a señora alcaldesa no punto anterior. Non hai ninguna ilegalidade na proposta feita, ninguna ilegalidade. Por moito que intentara que quedara esa coletilla no pouso. Iso vai por barrios tamén, dase de conta. Agradecerlle á señora Fernández, a muller nacionalista do primeiro andar, que volverá a falar neste pleno. Agradecémoslo. Primeiro, falou de competencias municipais e despois di que non son competencias municipais. Ou non sei se fixo unha lectura equivocada ou foi iso que dixo. Primeiro falou de competencias municipais nestes servicios e despois dixo que non eran competencias municipais. Falou do servicio de axuda no fogar, iso poderíalle dar unha boa lección, un máster á señora alcaldesa, e poderíalle explicar que sí é unha competencia municipal. Creo que lle quedou bastante claro o día do debate previo ás eleccións locais. Ademais, unha competencia municipal en virtude dunha lei aprobada polo bipartito, como xa se explicou naquel momento. Logo, como diría o señor Pillado, non terxiversen vostedes. Os servizos que na súa proposta traen para que asuma a Xunta son de prestación municipal, non só en Burela, senón en toda Galicia. Porque así o establece a Lei de Servicios Sociais que aprobou o bipartito da Xunta no seu día. Algo que a rexedora municipal xa debía de ter claro, xa que este portavoz aclarou no debate previo, como dixen, ás eleccións locais. Non pode ser que o goberno bipartito de Burela pretenda lavarse as mans e deixar de implicarse na xestión e sostemento dos servicios sociais. E máis, como a administración máis próxima aos veciños é a que mellor coñece a situación dos mesmos. É ata lóxico que sexan os servicios sociais municipais os que asuman esas funcións de apoio aos veciños máis vulnerables. Isto non impide que, de forma paralela á prestación deste servizo público, haxa un debate sobre cales son e cales non son as competencias propias das distintas administracións e cal debe de ser o grao de financiación destes servizos. De feito, a Federación Galega de Municipios e Provincias e a Xunta encargaron á Universidade de Santiago de Compostela un informe neste sentido. Quere o BNG cerrar os servizos sociais municipais? É iso o que quere? A Escola de Música xa está parada, de momento. Quere cerrar os servizos sociais municipais? Quere ser o único concello galego que non apoie o servicio de axuda no fogar? Quere ser o único concello galego que non apoie a súa unidade de atención temperá? Ou a de drogodependencia? Que propón o Partido Popular en materia de drogodependencias? Pois ni máis ni menos que a integración destes servicios nos Sergas, para reforzar o enfoque médico a estes pacientes.
Isto, sen dúbida, é un proceso complexo que ten o firme compromiso da Xunta de Galicia, pero que, duda cabe, que require do seu tempo. Vostedes deberían non de saber. Que un inventario municipal levou 2 anos e estaba equivocado. Parece ser que había erros, segundo nos trasladaron hoxe. Oiga, isto é moito máis complexo. E dicimos que é complexo porque isto xa foi obxecto de debate nun pleno no mandato anterior, no que vostedes pretendían que a Xunta asumira de forma inmediata este servicio, obviando que hai profesionais que traballan no mesmo que poderían perder o seu posto de traballo pola falta de homologación dos títulos, entre outras cuestións. Se isto se fixese de forma apresurada. Sobre o informe da Universidade de Santiago de Compostela. Os servicios sociais de educación, saúde, emerxencias e augas, as entidades locais están obrigadas á prestación dos servicios sociais comunitarios básicos de titularidade municipal, como é a axuda no fogar. Escolas infantís. Para os nenos de 0 a 3 anos, os custes derivados do funcionamento destes centros serán asumidos pola administración que teña a titularidade. No ámbito educativo, as entidades locais deben facerse cargo dos gastos de conservación, mantemento e vixilancia dos edificios destinados a centros públicos de educación infantil, primaria ou especial. A Xunta, ademais de asumir os gastos de mellora dos edificios escolares, ven asumindo a través de subvencións e sen estar obrigada a facelo. Custos que corresponden aos concellos, como son o gasóleo para a calefacción ou o servicio de limpeza. No, eso non é verdade. Vamos a ver. Non é que eso non é verdade. O gasto de gasóleo, o gasto de limpieza, asumímolo nós. Debería de falar cos representantes das AMPAs. Creo que teñen algún problema de limpeza en algún dos colexios, que xa lle reclamaron a vostedes. Eses servicios son subvencionados de forma indirecta pola Xunta de Galicia. Bueno, vostede, o que vamos a dicir aquí vai quedar grabado. Despois, non diga nas notas de prensa que sacamos que mentimos, que a difamamos. Estes servicios son subvencionados pola Xunta. Subvencionados pola Xunta, de forma indirecta. Repito, non é a primeira vez que neste salón de plenos se nos trata de enmendar a plana e despois as orellas. Non é a primeira vez. Pero, bueno, as actitudes de certa índole é o que teñen. Cando un non ten teito, e cando lle gusta voar e non ter os pés no chan, suele pasar isto. No caso dos comedores escolares, encadraríase no ámbito dos servizos sociais de titularidade municipal por ser un recurso complementario ao eido educativo. Unha medida tendente a favorecer a conciliación, algo que tamén está a asumir a Xunta de Galicia sen corresponderlle. No ámbito sanitario, centro de drogodependencias en concreto, no que respecta á situación do persoal municipal nos centros de atención a drogodependencias, a súa integración na administración autonómica exixirá o cumprimento dos principios legais de igualdade, mérito e capacidade. Por iso non se pode facer asumir de forma inmediata, como pretendían non hai moito, ese servizo por parte dos Sergas. Pero, insistimos, o compromiso está en riba da mesa. Por último, recordar que os partidos mal chamados progresistas non tiveran o servicio de axuda no fogar privatizado, tal e como sucede en Burela, e o prestaran dende o propio Concello, tal e como fai, por exemplo, outros concellos limítrofes como son o de Cervo. Seguro que lles sairían bastante máis barato e seguro que terían máis recursos, como acaba de reclamar a señora Fernández, para mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. Moitas grazas. Señora Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Ben, podendo estar de acordo no que é o fondo desta moción, vou na deixar aí, claro, tamén me causou algo de dúda a lectura da mesma, como ben comentou o señor Rouco, que durante a exposición de motivos se dice que é un servizo de titularidade pública e de xestión municipal. E despois, vamos aos acordos, o primeiro punto di solicitar á Xunta de Galicia e a Administración Xeral do Estado o financiamento íntegro dos servizos como o SAF, que segundo a lei son servizos de competencia non municipal.
Bueno, eu, polo que teño entendido, segundo a Lei 13/2008 de 3 de decembro de Servicios Sociais de Galicia, no seu artigo 59 aclara as competencias que ten a Xunta de Galicia, no seu artigo 60 aclara as competencias que teñen os concellos, noutros puntos anteriores fala da financiación tanto por parte da comunidade autónoma como por parte das entidades locales, en ningún caso se fala do Estado, por eso de solicitarlle á Xunta de Galiza, sí, tería sentido. A Administración Xeral do Estado non lle encontro moito sentido, porque esa lei non fai referencia á Administración Central, por tanto, entendemos que este punto está basado nunha premisa equivocada. Despois, nos outros dous puntos, no punto 2, de solicitar á Xunta que asuma o 100% dos custes das escolas infantís, home, sí, poderíase solicitar, pero creo que xa sabemos a resposta porque eso tamén está regulado por outras leis. Quizás sería máis interesante que en Santiago se tomasen este tipo de decisións de modificar estas leis que albergan estes puntos para poder chegar a este porto. No cuarto punto, que entendo que é o terceiro, solicitar á Xunta que asuma o centro de a unidade asistencial de drogodependencias, sí, pois estaría de acordo, no sentido que, bueno, si se pode liberar ao Concello de Burela desa carga económica, que se siga mantendo ese servizo, pois hasta incluso podría ser beneficioso xa que se integraría na rede sanitaria e poderían ter máis medios e mellores condicións. E polo de agora é o que temos que decir. Moitas grazas. Ben, a ver, a min o que me parece máis triste, de verdade, do voceiro do Partido Popular en representación de todo o grupo, é que defenda sempre por encima os intereses da autonomía e dos intereses municipais, porque está claro que non para o Concello de Burela, sino para todos os concellos, sexa cal sexa o seu color, estas competencias impropias afogan aos concellos. Estámoslo vivindo estes días, porque hai un bono que o señor Rueda preparou xusto antes das eleccións para poder publicar fai uns días, e nós estamos colapsando os servicios sociais do noso concello porque aquí chegan persoas maiores que teñen grado 3 cunha carta que lles di que teñen máis horas das que xa teñen concedidas, pois teñen 20 horas máis concedidas. Claro, esas horas, quen as paga? Quen paga esas horas? Porque os recursos son finitos. Serán finitos os da Xunta, pero é que os do Concello tamén o son. Agora mesmo, a hora deste servicio é alta, sexa neste concello, en calquera concello, e a Xunta non é capaz, porque os seus recursos evidentemente tamén son finitos e terán que botar as súas contas, paga como máximo hasta 12 euros, cando ahora supera en creces. E o novo pliego que estamos preparando coa subida do salario mínimo prevé que pode duplicar esa cantidade. Entón, está moi ben que chegue unha persoa aquí, non unha, o sea, levábamos 8 outro día, siguen chegando e dicen, non, mire, que eu recibín unha carta da Xunta que me di que agora non me ten que dar 45 horas, que me ten que dar 20 horas máis. E nós que facemos como Concello? De onde sacamos este diñeiro para cubrir todas as horas desas persoas de grado 3 que necesitan efectivamente esas 20 horas, cando nós a Xunta de Galicia non nos está garantindo en ningún momento unha mellora económica? É moi bonito ter horas libres a disposición dos concellos, claro que sí, cando os concellos temos que asumir todo o restante da metade. Non funciona. O sistema non funciona. Non en este concello, non funciona en toda a autonomía. É moi triste ver como son fieles defensores da Xunta de Galicia en vez de velar polos intereses municipais. En canto aos custes das escolas infantís a limpeza, efectivamente estáse contrariando, porque di que a nós non la financian indirectamente, de forma indirecta. Xa que pide tantas veces tantos expedientes, tantas facturas, tanta información, pida esa información, porque se hai eu tamén a quero ver. Porque eu non vin, dende que estou aquí, que a Xunta financia indirectamente as facturas que nós pagamos de limpeza e máis. Durante a pandemia exixéusenos
poñer máis horas de limpeza e nin tan siquiera esas horas se nos financiaron. Non a nós, o sea, a calquera concello de Galicia. Non, nós tiñamos que poñer a disposición máis persoal para limpar, tivemos que poñer máis diñeiro encima da mesa e a financiación foi cero, en un momento como ese, no que os necesitábamos máis que nunca. Entón, de verdade, si o están facendo en calquera outro concello que cadre que non é da nosa cor, fáganolo saber. No, de verdade, fáganolo saber, porque eu non teño coñecemento de que a Xunta este financiando indirectamente os costes de limpeza e moitísimo menos o gasoil. Moitísimo menos o gasoil. Drogodependencias. Pois sí, señor Iroa, sería moi interesante que unha rede como a de drogodependencias na que temos un médico. Que fai o Concello de Burela asumindo un médico? No seu persoal. O Concello non é capaz de poderlle pagar a ese médico o que sí que cobra un médico da Xunta, por exemplo. Por que nacen por que nace drogodependencias? Por que nace atención temperá? E por que nace este tipo de servicios? Pola necesidade dos veciños e veciñas de fai moitísimos anos que teñen un problema nas súas casas que hai que solucionar, entón botas o pé para diante e dices, pois vamos a facer unha unidade, eso pasou en toda Galicia, as unidades dependen moitas de concellos, outras dependen de asociacións de pais e nais que tiñan fillos, no caso de atención temperá, con algún tipo de problema. Cada vez son máis os nenos e nenas que teñen problemas porque antes pois non había tanta información e non se coñecían tanto, pero temos unhas listas de espera bastante altas que non somos capaces de asumir. Non somos capaces de asumir. Atención temperá en Burela é un servizo comarcal, non para toda a comarca, xa que, por exemplo, en Mondoñedo tamén o hai, e a drogodependencia sí que é comarcal para toda a Mariña. Cando en pandemia nos quedamos sin médico, porque tivo que coller unha baixa, sin médico, drogodependencias non funciona. Tivemos que reunirnos telemáticamente varias veces coa Xunta, cos responsables dos Sergas, e suplicar que, por favor, dentro da unidade que hai aquí no centro de saúde, pois nos cederan unhas horas ao médico para poder sair adiante, e puidemos sair adiante, coa condición de que se mellorara isto. A pandemia sirveu para que moitísimas unidades de drogodependencias de Galicia se deran conta de que non había que dar un paso atrás, de que o hai que solucionar. En ese momento uníronse todos os directores e directoras de todas as unidades, de todas as cores de Galicia, tuveron varias reunións e sí que conseguiron que a Xunta iniciara un procedemento, vale, para estudiar a posibilidade de integrar as unidades. É certo que os traballadores e traballadoras son municipais. É certo que podría ser injusto que sin pasar polo proceso que pasan o resto de profesionais dos Sergas, ao mellor, bueno, pois non é o máis xusto entrar así, habrá que valorar, pero o que sí que é certo é que, mirando hacia o futuro, é unha unidade que hai que integrar dentro da rede dos Sergas na súa totalidade, non tendo unhos ordenadores para ter a ficha. Bueno, é que, a ver, levaba servicios sociais, entón tócame bastante na fibra este tema. Sen máis, volvo a darlle a palabra á miña compañeira Fernández. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, o SAF si é municipal ahora mismo, é unha competencia que temos nosotros o Concello, da que non temos a financiación oportuna. Falando da Lei 13/2008 de 3 de decembro de Servicios Sociais de Galicia, que comentaron, non sei quen comentou, que se saltou do título 6 o artigo 53, falaron de outros artigos, faise mención a que a atribución ás entidades locais de competencias de titularidade autonómica en materia de servizos sociais deberá ir acompañada da transferencia dos medios económicos, materiais e persoais que resulten necesarios para o axeitado exercicio das mesmas, cousa que non está pasando. Non nos están facilitando nin medios económicos, nin materiais, nin persoais para podernos facer cargo dos servicios sociais, do SAF, de todos estes servizos que nos endosaron que non son propios nosos.
Vale, eu tamén vou falar un pouquiño do que está pasando aquí no Concello, as traballadoras sociais, servicios sociais, porque están colapsadas. O PP, vou falar do bono de coidados, como fixo a alcaldesa. O PP, como medida electoral, saca o bono coidados no fogar, o chamado bono dos 5.000 euros, 416 euros ao mes, anunciado como se fora algo novidoso, pero non é máis que a actualización dos importes que se coñecen como libranza, que xa recibían esas persoas dependentes. Esas persoas, si xa estaban en libranza, na libranza dabanlles pois 200 e pico euros, dependía 300 e pico que fora, e agora aumentanlles hasta 416. Non é que lles den o bono completo, como lle fixeron saber nesa carta que lles chegou do goberno autonómico de turno, que parecía que pois ahora tiñan que 5.000 euros a máis, e non é así, vale? Cando están en libranza, cando están cuidando un familiar ou alguén dependente na casa, pois tiñan unha actualización do importe hasta 416 ao mes. Pero ademais promocionarono como algo universal, pero que curiosamente deixa fora dependentes de grado 2 e 3 que estaban sendo atendidos por un veciño, cousa que Rueda anunciou, non sei se o viron anunciar, que agora o iban poder cobrar os veciños que atendían a outros e que podían cobralo, aínda que non foran convivintes. Mentira. Mentira. Resulta que non é así, porque teñen que ser, cando son grado 2 e grado 3, teñen que ser convivintes, teñen que convivir no mesmo fogar. Logo, os veciños non poden cobrar esa dependencia ou ese bono, non sei, dos 5.000 euros. Vale, que pasa cos dependentes que están no SAF? Pois eses dependentes que están no servizo de axuda no fogar, hai que facer un cambio do programa individual de atención ou PIA para solicitar un cambio de axuda. Para iso hai que voltar aos servicios sociais do Concello, facer unha nova valoración, cambio de PIA, novo informe, etcétera, etcétera. O resultado é o seguinte: servicios sociais do Concello colapsados, como xa vimos en varios medios de comunicación, os que non vemos a TVG. Pero aínda hai máis. Na orde esa do 30 de novembro de 2023 ben recollido para dependentes de grado 2 e 3, como facía alusión a señora alcaldesa, un aumento das horas concedidas ás persoas que son usuarias dese servizo, do servizo do SAF. Entón, cada persoa se lle recoñece como media 20 horas a máis por mes. Por tanto, quen ten recoñecidas 65 horas, pode dárselle hasta 85 ou 90, pero, claro, as horas pagas o Concello. O Concello, imaginen que agora ao sair daqui eu invitoos a cenar. Digo, poden ir cenar aí ao Sargo, pero vai pagar o da mesa do ao lado, que non o coñezo de nada, non sei se ten cartos ou non, pero vai pagar el. Así é fácil invitar, así é cojonudo. Isto fai que as listas da Garda aumente. Por que aumenta a lista da Garda? Pois porque esas horas que iban quedando libres hai que darllas a persoas que xa estaban sendo atendidas. Logo non se poden dar novas altas. Falando e abreviando, na medida do posible, vou ensinar un cronograma que elaborou a Xunta para que as unidades de atención de drogodependencias pasasen a ser dependientes dos Sergas. Este cronograma, feito pola Xunta, que non cumplen porque as competencias que teñen eles, non sei, en 15 anos non pediron unha nova e as que teñen nunca é cousa deles, non sei logo, moito que entran o asiento, pero bueno, tic-tac, tic-tac, en fin. Ano 2022-23, paso 1, constitución da comisión mixta, o 19 do 12 do 22. Paso 2, data límite de remisión de documentación dos concellos, 31 do 1 do 23, en xaneiro do 23. Son 12 pasos. Non hai ningún máis. Oh, que curioso, que curioso. Están as unidades e o pedindo, por favor, que se volvan a xuntar na comisión mixta a ver que é o que está pasando con isto. Vale, o curioso é que neste ano 2004, según a Xunta,
según a Xunta, que están preocupados. O paso 11 era a entrada en vigor do decreto, que era o decreto de adherir o drogodependencias aos Sergas, e o paso 12 xa a creación da comisión de seguimento. Xa estaba, o sea, ahora mismo xa formarían parte dos Sergas, pero, bueno, sí, están ocupados, moi ocupados. Nada, con isto deixar claro que non se cumplen plazos, e nada, por todo isto, o BNG de Burela pide o voto a favor desta moción. Moitas grazas. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Nótase que estamos en campaña. Só lle faltou traer unha moción de sanidade directamente da plataforma. Nótase que estamos en campaña. De incumplir plazos, bueno, digo en serio, deberían ter cuidado co que dicen, porque vostedes miranse ao espello cando se levanta. De incumplir plazos, ollo, ollo. Tócalle moito a fibra o servicio de Xoana Fogar á alcaldesa, porque ela levou servicios sociais. Me se tocaba tanto a fibra que, estando valorados máis de 40 familias, preto de 50 familias, cando ela levou servicios sociais pola Xunta de Galicia, moitos deles dependentes, non se lle asignaban horas por parte do Concello. Non se lle asignaban horas. Sí que lle tocaba a fibra. Algúns deles tiñan solicitadas con máis dun ano e medio. E siguen esperando ainda hoxe. E siguen esperando. De defender os intereses partidistas é vostede experta. Os que nos sigan nos plenos habitualmente puidan comprobar cando se trouxo aquí a moción que afectaba a lei do litoral de Galicia, cal foi o posicionamento do Grupo Socialista, encabezado pola señora López Moreno, en contra dos intereses de máis de 40 familias de Burela, que se verían afectadas se iso prosperara, se prosperara as pretensións do goberno central. Sabe de onde se sacan os cartos para asumir todos estes servicios? Mira, xa llo dixamos no seu día, adiantándonos ao que iba a pasar. Xa llo dixamos no seu día. Por exemplo, sacando a concurso público a licitación do servicio de abastecemento de augas. Oye, aí iban quitar unha boa tajada, para poder cubrir estes gastos que dicen que evidentemente teñen. Pero, claro, preferiron axudicalo a través dunha prórroga, sin que houbera unha concurrencia competitiva, sin que se puidan presentar outras empresas e sin que se puidera mellorar o canon que cobra o Concello, tal e como se sucedeu noutros concellos limítrofes, que melloraron ostentosamente a cuantía percibida. De aí sí que poderían sacar. Poderían sacar, por exemplo, municipalizando algúns servicios que leva prometido o señor Pillado, cando estaba na oposición, que se arremangaba e exixía que se municipalizaran. Agora que está no goberno xa costa máis pedilos. E sí, repito, hai que ter cuidado coas palabras que se din, porque sí, manteño que a Xunta subvenciona tanto o gasóleo como o servicio de limpeza. O gasóleo que non paga nos colexios, bueno, polo menos nos que coñezo eu, de aquí de Burela, non pagan os centros. No que presta os seus servizos algunha compañeira desta corporación non paga o centro. E de onde veñen os cartos do centro? Non son da Xunta de Galicia. Logo, subvenciona o gasóleo. Teñan moito cuidado cando acusan a alguén de mentiroso. Sobre todo vostede, señora alcaldesa. Xa ten experiencias en prensa. Teñan moito cuidado. No tocante a esta moción, miren vostedes, dirán o que queiran, pero a Xunta, en todo o que vostedes propoñen, está a facer as cousas moderadamente ben. E dicimos moderadamente ben porque todo é mellorable. Tamén, todo é mellorable. Está a facer tan ben porque incluso ten asumidos gastos, como acabamos de dicir, hai un momento que non son da súa competencia. O que dá a sensación, algo que xa manifestamos hai tempo, e por desgraza, unha vez máis, non nos equivocamos, é que vostedes queren vir aquí ao Concello, cobrar a fin de mes, quentar o asiento, alguén dixo por aí, señora Fernández, quentar o asiento e non facer nada, non traballar. Vostedes queren que a Xunta de Galicia interveña ao Concello de Burela?
Queren iso. Vostedes non se ven capaces de xestionar Burela, o Concello. Pouco máis de medio ano, as costas e xa están desbordados. Se queren que a Xunta interveña o Concello de Burela, simplemente solicítenlo formalmente. Seguro que lles responden. Seguro que lles responden, Se por outra banda se sinten incapaces ou desbordados, só teñen que solicitarnos a nós, ao Grupo Municipal Popular, que lle fagamos o seu traballo. E non se preocupen, que nós non imos cobrar por iso, Non se preocupen, ni un patacón, os cartiños para vostedes. Só deixenos traballar unha temporada e verán como se poden sacar as cousas para adiante. Honradamente, sexan sinceros, concellos do BNG, vostedes o que pretenden con esta moción é simplemente axitar e confrontar de cara ás vindeiras eleccións autonómicas, porque é imposible que vostedes non sexa coñecedor de todo o que lles acabamos de explicar. Como as mentiras dos microplásticos. Non lles saíron ben, agora precisan dunha nova arma política para intentar rascar a desesperada os votos de cara ao 18 de febreiro. E, por certo, é certo que, oye, todos nos equivocamos na vida, uns máis que outros, pero cando traigan e presenten as mocións, igual que debemos facer nós, de fixarnos nas cousas, fíxense vostedes. Aquí traen datos imprecisos, Aquí falan de que os custos da hora son alrededor de 20 euros. No momento da adxudicación non chegaban nin a 17 euros e medio. É certo que houve un incremento polo IPC, pero nin con ese incremento polo IPC chegan a 19 euros por hora. Por certo, falan de 12 euros que paga a Xunta. Xa anunciou que a suba dun 15%. Un 15% estamos a falar de preto de 14 euros por hora. Nun servicio que, como dicimos, por lei, non é competencia da Xunta de Galicia, senón que é competencia municipal. Poderíalles dar un montón de datos das inversións que está a facer no Concello de Burela a Xunta de Galicia nestes servizos, Por exemplo, no servicio de axuda no fogar, estamos a falar de case que 475.000 euros. Por exemplo, no centro de atención temperá, uns máis de 230.000 euros. Poderíalles dar máis datos, pero de pouco serviría, porque vostedes xa teñen predestinado o seu voto e a única función desta moción é xitar as augas, a ver se hai sorte de cara ás vindeiras eleccións autonómicas, máis sorte que as predicións, coas súas predicións, que as predicións que tivo a señora alcaldesa no seu día, que dicía que o señor Besteiro iba a provocar un cambio en Galicia. As cousas non marchan moi ben. Pero, bueno, aínda así, creo que vostedes son sabedores de que o futuro dos galegos e galegas determinará o 18 de febreiro e non aquí neste pleno. Moitas grazas. Señor Eiroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. Bueno, eu en referencia coas eleccións autonómicas do 18 de febreiro teño que anunciar aquí que non nos presentamos. Sí, que quede todo o mundo que nos poida estar vendo, que quede que sacalos desta dúda. Ben, eu como dixen antes, é que o primeiro punto está baseado en datos erróneos, como xa señora Fernández fun eu que mencionou a Lei 13/2008 de 3 de decembro. Fixen referencia ao artigo 59, que son as competencias da Xunta, ao artigo 60, as competencias dos concellos, e creo que tamén fixen alusión ao artigo 53 e 54, que son as financiacións tanto da Xunta como das entidades locales. E incluso hai o artigo 55 que fala da colaboración financeira. Como dixen, o punto 1 fala de solicitarlle á Administración Xeral do Estado, cousa que creo que non se pode facer, según entendo. Tampouco é que seña un experto nestas leis. Di que non son competencias municipais, cando esta lei que acabamos de mencionar así o indica. Entón, claro, estes puntos, sí, solicitar, sí, pero, bueno, hai unhas leis que din o contrario, e como dixen antes, quizáis era un debate para facer en Santiago, pois que o goberno autonómico se fixese cargo de forma íntegra destes servicios en todos os concellos de Galiza. Aquí, bueno, si vamos solicitar todo isto,
Aquí, claro, o punto 1 non podo estar de acordo porque, como dixen, basease nunha premisa errónea e equivocada. Eu non sei se queren rectificalas, se queren votar os puntos por separado, polo resto, pois non teríamos problema. Moitas grazas. Gracias. Ben, señor Rouco, como non ten nada que dicir de todo canto lles puxemos, e lle explicamos, non ten nada que dicir. Entón ataca e fala da lei do litoral, do contrato de augas e incluso dos microplásticos, en un punto tan importante como son os servizos sociais para os nosos veciños e veciñas. E vaise polos cerros de Úbeda, ata as 12 non é a pegada de cartéis. Si quere vostede falar de que estamos en campaña, penso que empezou un pouquiño... Eu vou nos pegar, vostede vai nos pegar. Un pouquiño... Vostede non me pode interrumpir. No, soberbia no. É que vostede aínda non se deu conta de que quen gobernamos somos nós. E non sei, por certo, que ten en contra das mulleres, porque cando empezou a súa intervención... No, non me río. Por favor, non me interrumpa. Antes de empezar a súa intervención, empeza agradecéndolle á señora do BNG do segundo andar gracias por falar neste pleno. De verdade. De verdade. Di bastante de vostede. Contestar así. Vostede está aquí para defender a Xunta e o que ten ao lado non se preocupe porque eu creo que na seguinte sí que vai ter representación porque se equivocou totalmente de partido político. Doulle paso ao señor Rouco. No, pero por alusións pido a palabra. Certo, é que non lle iba nin dar, sí. Era a señora Fernández. Por alusións non me permite falar, señora alcaldesa. Que quere dicir? Quero dicir que vostede, unha vez máis, trata de difamarme, sí. E xa lle expliquei nun dos primeiros plenos que tuvemos nesta corporación que no Grupo Municipal Popular non hai ninguén que sexa misóxeno nin esteña en contra das mulleres. Todo o contrario, demostrámoslo ao longo de todo o mandato desde que estamos aquí, que as representantes, as concelleiras do noso grupo son as que máis falan, as que máis se expresan. E é máis, mire se tratamos con igualdade, sin pensar no xénero masculino ou femenino, a xente, que a vostede tratámoslo, fiscalizámoslo ca mismo rigor que o facíamos co señor Llano, un home. Por eso a respetamos. A vostede e ao resto de concelleiras. Tratámoslos igual que se foran concelleiros. Ben. Pero vostede está certa, se quere deixarme acabar, despois xa vai ter moito tempo para explayarse. Vostedes teñen unha obsesión compulsiva por tratar de trasladar unha mensaxe por este portavoz que lles fala. Non señan temerosos. Nós vamos paseniño, pouco a pouco. Nós medramos paseniñamente no Concello. E o noso crecemento é imparable. De momento é o que temos demostrado. Ben. Así que vostede, se quere atacarme, atáqueme con argumentos sólidos, verídicos, reais. E iso que vostede di, o único que fai é favorecer o número de votantes ao Partido Popular. Eses ataques que fai contra min constantemente. Quédese con eso, se así o pretende. Só lle digo que non é maneira de intervir e de unha última cousa. Xa está. Sí, unha última cousa. O próximo día, no próximo pleno, fago a favor de entregarnos a lista de cousas que podemos dicir e non podemos dicir. Cales son as frases e palabras que temos prohibidas. Xogue con eso tamén, por favor. Pasamos a palabra á señora Fernández para que remate a súa moción. Vale. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, pois recórdolle ao señor Rouco que o de quentar o sillón eu quento si todos os días e cobro o mismo que vostede que o quenta unha vez cada 2 meses e unhas poucas horas. E veño aquí todos os días e me fago cargo dos problemas que hai aquí. Cobro o mismo que usted. Sigo coas mismas ganas e a mesma ilusión coa que empecéi. Non estou dicindo que non nos vayamos a facer cargo do servicio de axuda no fogar, pero se nos vamos a facer cargo, se esa vai ser unha competencia municipal, fagan o favor de na lei
13/2008 de Servicios Sociais de Galicia, onde pon que o financiamento, a transferencia dos medios económicos, materiais e persoais que resulten necesarios para o axeitado exercicio das mesmas. Si ten amigos por ali no Parlamento que quentan ali o sillón, comuníquelles que aquí a señora do BNG da segunda bancada, que por favor que nos financien o servicio, xa si ten así amigos, bueno, hasta o 18 de febreiro, despois veremos a ver se os ten. Vale, pois anuncia vostede que o PP vai pagar 14 euros a hora. Dígolle que o BNG anunciou 20 euros a hora. 20 euros a hora, 86 millóns de euros para servicios sociais, para axuda no fogar. Pois esa é o que dice o BNG, quedanse algo cortos, algo escasos, sabendo o que se está pagando por hora, quedanse algo escasiños, algo escasos. A financiación, esa lei de que hai que financiar e dar os recursos e tal, pois eso, debe ser que non sei que fan con ela. Vale, tiña a esperanza de que alguén preguntara polas persoas do servizo no fogar, pola lista de agarda. Os meus compañeiros de goberno saben todos cantas persoas hai en lista de agarda. Son persoas, non farolas. Vale, son persoas. Hai 73 persoas esperando. E non hai horas, e non hai financiamento, porque non nos lo dan. E temos que gastar dos fondos nosos, e así estamos, pois, esperando. Pero 73 persoas esperando nesa lista. Non sei se lles parece unha gracia ou se lles... Pero ninguén o preguntou, É curioso que ninguén preguntara nada, cantas persoas habían esperando. Pois eso. Falando de igualdade e do tratamento co que se dirixe sempre a min, que son a muller do BNG, sempre non, para usted non sei, non, do segundo andar, dixo usted. Do primeiro, vale, pois será do primeiro logo para usted. Pero bueno, son do BNG, a moita honra, son do BNG a tope, pero bueno, tamén teño nome, igual que a vostede non estou o señor do PP, pois, por favor, tráteme como me ten que tratar. Señora Fernández, como queira. Hasta me pode chamar Sandra si quere. Mira, falando de eso, voulle comentar que para os actos do 25N mandei invitación a toda a corporación municipal. Os actos institucionais deste concello. Non veu ninguén. Debeu ser que non puxen pinchos. Debeu ser que non puxen pinchos e un vinito español. Debeu ser eso. Eso era o que faltaba. Pois non veu ninguén. É curioso, É curioso que os actos propios do concello non viñera ninguén do PP, o sea, ninguén da oposición. Non veu ninguén. Non sei se foron algún outro acto, pero bueno, os actos institucionais de aquí mandouse invitación. E outro día trouxenlles a camisetiña da andaina, porque mira que houbo actos o 25N, pois a ningún, en fin. Vale, vou non explicar entonces isto para que se entenda ben, lección para Dumis, non sei se saben o que é Dumis, se non invitos a que vexan a Olalla Rodil nunha intervención que fixo no Parlamento, para que entendan ben o que é un Dumi, do problema estructural que sofre a dependencia do noso país e que non se soluciona con bonos puntuais. Seguen os atrasos na valoración de dependencia, que pode chegar hasta os 2 anos, e que hai xente que morre antes de que lla concedan, de que digan se é dependiente ou non. Non hai prazas en residencias públicas, e que non se fixo ningunha máis desde non sei cantos anos levan vostedes aí quentando o sillón. Pois eses mismos. E o servicio de axuda no fogar é moi limitado e está afogado. Entonces, o que pido é máis servicios públicos e de calidade e menos bonos electoralistas. Se teñen amigos por ali polo Parlamento, fálenlle
de min, de Sandra Fernández, e que, por favor, que se poñan en contacto si queren e a ver se nos axudan a financiar o problema que temos neste concello, porque a lista aumenta, e aumenta a un nivel tremendo. Pero non, eles concederon horas, pero non dan o financiamento. Pois eso. Seguimos a pedir o voto a favor desta moción. Moitas gracias. Ben, antes de proceder ao voto, solamente dicir Señora alcaldesa, por alusións, interpelou a señora Fernández. Xa sei que despois un eu que ten prisa. Se me permite, contesto ya 3 cousas que dixo. Conteste con breve. Nomeeina. Eu a todos os nomeo, dixenlle a señora Fernández, na miña intervención. A maiores da muller nacionalista do primeiro andar, porque ese foi o seu mantra de partida no primeiro pleno. Pero eu gardo iso debido ao respeto. Sempre os nomeo e nunca os tuteo. Nunca. Nós non estamos cantando os sillos, sabe por qué? Basicamente porque nós estamos na rúa coa xente, traballando. O 20N, isto digo e porque xa o comentaron noutra ocasión, e nós non quixemos facer mención a iso, a pesar de que nos deron autorización dende a asociación. Estuvemos reunidos cunha das asociacións de mulleres víctimas de violencia de xénero máis importantes que hai. Pedinos que estuéramos con elas, estuvemos con elas. E non fixemos público, non fixemos fotos, non fixemos publicidade de cousas que nós respetamos, si respetamos, non como a vostedes. Imos pasar xa a votación. Antes sí que quero dicir que comezou o tema do gasóleo e limpeza dos coles, que comezou dicindo que a Xunta subvencionaba a limpeza e o gasóleo dos centros educativos. A limpeza, o Concello limpa nas escolas infantís e nos centros educativos e non é financiado pola Xunta. O gasóleo non é que non lo financia nos, non, é que o gasóleo dos coles só faltaría que estuveramos que xa pagamos o das escolas infantís e incluso pagamos de algún pabellón porque xa que está dicindo todas esas inversións que fai a Xunta en Burela, por favor, hai un reclamo desde fai moitísimo tempo que faga unha pista cuberta do Perdouro, en este caso porque comparten pabellón e dese pabellón tamén nos facemos cargo de gastos. Imos a proceder á votación. Votos a favor da moción. 7 votos a favor, votos en contra. 6 votos en contra. Ben, pasamos xa a rogos e preguntas. Señor Rouco. E nesta ocasión será a miña compañera a señora Fernández a que defenda a nosa postura. Moitas gracias. Bueno, os rogos que traemos hoxe son, primeiro, solicitannos encarecidamente a limpeza de diversos solares que hai no centro do casco urbán, concretamente no entorno da rúa Pardo Bazán. Vale. O segundo que traemos, os veciños do Cantiño instan ao Concello a que arranxe o entorno da zona verde que ali se atopa, así como que revisen o encanado e limpeza da fonte. Tamén traemos outro que tamén nos indicaron a falta de premura do goberno local á hora de arranxar os adoquíns a carón do ambulatorio. Vale. Logo, o último rogo que traemos é que numerosos veciños, sobre todo veciños de corta idade, dos que estudan, que nos solicitan a modificación do horario da biblioteca para que pase a ser de 9 a 14 e de 16 a 21, de luns a venres, para que poidan ir a estudar. Logo temos algunhas preguntas que nos trasladan tamén. A primeira que nos trasladaron é se tiveran vostedes aprobado no pleno do ano pasado ao que trouxemos a proposta para a retirada dos coches abandonados dos espazos públicos de titularidade municipal, algúns dos vehículos que a día de hoxe aínda non se moveron xa estarían retirados?
Pénseno. E polo que volvemos a preguntar, cando pensan retirar o furgón que está abandonado dende hai anos no aparcadoiro público que hai na rúa Rosalía de Castro? Acabouse o ano 2023 e ali segue. Para isto tamén se establece vostede un prazo de 4 anos para facelo. Non hai máis preguntas. Moitas gracias. Ben, señora Iroa. Sí, grazas, señora alcaldesa. O comentario que fixo antes de quen ten ao lado equivocouse de partido era por mí. Era por mí. Bueno, eu, se quere, despois doulle o número do meu representante, que o mercado de fichaxes aínda non cerrou. Entonces, pois, igual podemos chegar a un acordo. Ben, os rogos que tiña aquí. Chegan nos rogos sobre o paseo marítimo que temos aquí en Burela, que aínda foi eloxiado na presentación do SNS do outro día como a mellor infraestructura para promover ese obxectivo de saúde. Xente que disfruta del a primeiras horas da mañá antes de ir traballar, incluso, bueno, en determinadas épocas do ano, pois coincide que é de noite. E fanos chegar pois que hai zonas que o firme está en bastante mal estado, pode ocasionar incidencias, e que o alumeado está na mesma situación, que hai zonas nas que non se ve moito. Por iso, lle rogamos que se poñan a traballar neste sentido e pois melloren esta infraestructura. Na rúa Pedrón Salgueiro, donde está a entrada dos hortos urbanos, este muro leva casi 10 anos presentando deficiencias cada vez máis grandes. Xa fai máis dun ano que se puxo ali un valado de madeira, incluso se, bueno, arrimou un contedor ali pois para que abultase un pouquiño máis. Realmente non sei para qué, porque si efectivamente ese muro que presenta graves deficiencias, ao meu entender, igual estou equivocado, si cae, pois o máis probable é que chegase ao outro lado da beira rúa. Entón, pois, pola nosa parte, rogámoslles que poñan todos os medios para iniciar os trámites necesarios e obrigar ao propietario desa finca a que lle poña solución. Supoño que eso terá que comenzar pois con un informe do técnico que indique esa situación e despois a partir de aí como si hai que ir a través da vía judicial, pero iso creo que todos aquí estamos de acordo en que supón un peligro, por eso está ali valado e que hai que solucionar. Os contedores da Rúa do Río, cando se fixo a obra do Mar Cantábrico, no proxecto desa obra, os contedores iban na esquina da beira e rúa, xa había un sitio programado para eles, pero misteriosamente, sin saber por qué, primeiro ubicáronse na propia rúa Mar Cantábrico, que se tuveron que sacar dali polas queixas dos veciños, das queixas dos olores deses contenedores, e puxéronse na Rúa do Río, ocupando tres medias prazas de aparcamento, porque efectivamente, cando non hai moito sitio, os vehículos siguen aparcando, ocupando esos espacios, provocando máis incidencias das que había. Por iso, digamos que poñan eses contedores na beira rúa, onde estaban planeados, que ali non molestan a naide, e se recuperen pois esas tres plazas de aparcamento. No cruce da avenida Arcadio Pardiñas con Pascual Veiga e con Eijo Garay, para ser máis precisos, no cruce do Gadis, hai outra rúa que se chama Celso Emilio Ferreiro, que vai pola parte de atrás, pegada á vía, centos de persoas, bueno, centos, non vou dicir un número porque senón o señor Fernández xa me poñería algunha pega, pero as persoas cruzan por aí sin que haxa un paso de peatóns, xa que estamos pintando todo Burela, pois creemos que sería interesante poñer un paso de peatóns tamén nesa rúa. Ben, e agora vou cas preguntas. Me dan un segundiño. Vale, a primeira pregunta comezamos con outro viaxe que se fixo a Isla Cristina, a Huelva, no que saleu unha nota de prensa que dice: expuxamos o traballo que está facendo o Concello, en materia de turismo marilleiro e cara a onde queremos ir, destacando a nosa entrada na rede de turismo pesqueiro de España.
Despois, bueno, falaba dunhas iniciativas que se están tomando, entón a miña pregunta é que iniciativas se están tomando dentro do Concello en materia de turismo mariñeiro e pesqueiro, esa sería a pregunta. Despois houve unha reunión 29 de decembro, houve unha reunión de Espomar, na que tamén saleu unha nota de prensa, pois sí que me gustaría saber en que consiste o plan de acción do 2024. Temos un decreto de alcaldía no que se solicita unha subvención para o Monte Castelo para renovación do acabado de exterior de varias construcións na área recreativa Monte Castelo no concello de Burela. Un orzamento total de tantos euros e tal. A que construcións se referen? Cales son as construcións que se queren renovar? Esa sería a pregunta. Despois teño outra sobre a Escola de Música. É probable que moita xente en Burela, bueno, moita, non sei se moita ou pouca, que xente en Burela non sepa a súa situación, e, bueno, polo que comentou antes o compañeiro Rouco, parece ser que agora mesmo a Escola de Música está parada, eu pensei que seguía funcionando. A Escola de Música que ten que ter 12 profesores, deses 12 profesores só había 3, e de feito, pois, usuarios da Escola de Música puxéronse en contacto con nós para advertirnos que había nenos que non disfrutaran de unha sola clase cando xa pagaran as súas matrículas, pagaran todos os gastos que tiñan que facer fronte. Plantexouse o Concello de Burela devolver estes gastos aos usuarios porque, bueno, estamos a finais de xaneiro, aínda está o proceso de contratación de 7 profesores, saleu o decreto outro día, entre unha cousa e outra, entre ponte ben estate quieto, creo que hasta marzo non podría estar listo, podría estar funcionando, de marzo a maio, en 2 meses, creo que pouco se pode facer, xa se podería dar por perdido este ano na Escola de Música. Entón, pois, a nosa pregunta é se valoraron a opción, a posibilidade de devolver eses cartos que os usuarios pagaron pois, para un curso que non tiveron. Ben, falouse antes da de limpeza dos colexios. Teño entendido que este contrato leva en precario varios anos. Gustaríame saber exactamente cantos anos leva en precario o contrato das empresas da limpeza dos colexios co Concello de Burela e cales son as condicións, os pliegos que actualmente deben cumprir esa ou esas empresas, non sei se hai unha se é a mesma ou hai varias, eso sí que non sei, se hai varias, pois das que sexan, que están facendo estes traballos. Bien, falaba antes a señora Fernández do Partido Popular do tema dos aparcamientos, dos vehículos abandonados. Según a nosa información, solicitamos documentación sobre o solar que facía referencia, do solar en Rosalía de Castro 1214, que tamén hai pouco que sale un decreto que se iba a retirar un vehículo dese solar, pero non tivemos resposta, entonces entendemos de que non existe unha documentación, un convenio que faga legalmente que ese solar sexa un solar municipal para aparcadoiro de vehículos. Por tanto, entendemos que, claro, que aínda que ese decreto salise e se realmente se chega a levar a cabo, que pode ser, pois, incluso unha infracción, porque se está retirando un vehículo dun solar privado. Vamos a ver. Por tanto, a miña pregunta, cantos solares existen en Burela que teñan oficial e legalmente habilitados como aparcadoiros municipais? Esa sería a pregunta. Que máis temos por aquí? Un segundiño, por favor. Sí, hoxe vim preparado. Bueno, esta vou non deixar por outro día. Por hoxe, sí, é que senón estendémonos un pouquiño máis. E, bueno, creo que por hoxe a xente que nos veu pode ver como son as novas xeracións da política que, bueno, que cada vez está, bueno, non sei. Moitas grazas. Gracias. Ben, as preguntas en este caso da señora Fernández contesto eu. As seguintes preguntas paso ao compañeiro Ramiro e da Escola de Música ao compañeiro Pillado. A primeira pregunta de se aprobara aquela moción do Partido Popular para sacar os coches abandonados con maior premura é un no. Absoluto xa o explicamos en aquel momento, pero sí é certo que coa nova ordenanza de tráfico sí podemos axilizar estes tempos e por eso este furgón,
ao que se refire moitísimos outros máis, están todos en trámite e agardamos sacar pois, canto antes todos os vehículos abandonados, porque gracias á ordenanza de tráfico que aprobamos, agora sí, todo vai a ser máis áxil. As preguntas seguintes pásolle ao meu compañeiro Fernández para contestarlle ao señor Eiroa, todas excepto a da Escola de Música. Todas que sei para contestar. Vale, sí. A ver, o muro do Sorto, sí que é verdad que, bueno, xa levamos tempo somos conscientes do problema que hai ali, evidentemente. Xa se fixo o requerimento á persoa propietaria do solar. Incluso nos plantexamos poder actuar ali de oficio, ou non sei como se chama, sí. Que pasa? Que tal como está situado o muro, actuar ali sin a debida dilixencia. É dicir, ali pode haber o riesgo de un corremento de terras do terreno. Entón, nosotros non vamos a asumir o risco de que pase eso hasta que, evidentemente, como usted dixo, o responsable de que eso se solucione é do dueño do solar. Está comunicado, non sei a verdade agora mesmo como está o expediente, non sei en que punto está, pero está comunicado. Rúa do Río, contenedores. Os contenedores son temas moi delicados, porque nadie quere o contenedor na casa, pero os contenedores teñen que estar en algún lado. Sí que é verdade que no proxecto viña contemplado colocar na esquina da calle os contenedores, que é o que propón vostede agora, non? Polo que entendín. É o que propón vostede agora. Bueno, pois, houve unha reunión co presidente da comunidade de veciños, nese caso, e máis con varios veciños que se vían afectados pola colocación ali, e decideuse apartalos un pouco máis das fachadas das casas. Non sería que foi así. Bueno, como os que vostede queira, eu estuve ali. Vostede pode dicir o que queira, pero digo, estuve ali e estou falando con eles. O sea que non pode. Vale, moi ben, perfecto. Pues hai testigos, é dicir, teño testigos, non... Bueno, que me faltaba xa poñer testigos aquí. Non, foi así, como lle conto eu. Arcadio Pardiñas, Paso de Peóns, pois sí, o mellor é unha boa opción. Analizarémolo e veremos a ver se a policía local cree conveniente pois poñer ese Paso de Peóns. O viaxe a Isla Cristina. Pois efectivamente, fomos ali, era a primeira reunión da rede de turismo marinero na que participa a Fundación Espomar. Eu quixen estar presente, o xerente dixo que a mellor era o conveniente que estuvera eu ali nesa primeira reunión. E, bueno, además participei como ponente nunha das charlas que había nun foro de turismo anterior, o cual vin encantado dali e a verdade que esperemos, aunque de momento non hai frutos, sí que é verdade que temos unha subvención moi importante na que está incluída a Fundación Espomar e esperemos que dé os seus frutos porque hai un colectivo moi importante incluído nese proxecto. Plan Acción de Espomar 2024. O seu... Xa lle contestei, me parece. Contestei. Pero usted pregúntame, eu contestarei o que queira eu, non o que queira usted. Ostras! Eu preguntei cales son as iniciativas que se están tomando dentro do Concello de Burela, simplemente. Eu expliquei o que fixemos ali. A usted se lle vale ben, se non lle vale, pois é o que fixemos ali, non lle estou escondendo nada. Quer dicir, non... Pero só faltaría que agora teña que contestar tamén o que usted queira. Porque xa, vamos, a repera, vamos. A repera xa. Plan Acción 2024, pois non sei, o patronato da Fundación Espomar presentouse outro día, pois supóñeme que se poderá enseñar sin ningún problema. Non... Quer dicir, tuvo reunido o patronato, ao mellor non son a persona que tiña que darlle, pero supoño que, non sei, se solicita ao xerente ou, non sei, a alcaldesa como presidenta. Eu non teño ningún problema, desde logo. Non hai ningún problema en facilitarlo. Monte Castelo, pois efectivamente presentouse un proxecto para adecuar as casetas que hai ali, que están bastante deterioradas. A Asociación de Montes, como saben, sempre está pedíndonos que actuemos ali. É verdade que, bueno, sale unha subvención de Xunta que esperemos que nos den, e esperemos que con esa subvención solucionar o aspecto daquelas casetas. Escola de Música, iso é a cousa túa. Sigo eu ou contesto tú? Si queres, sí. O contrato de limpieza efectivamente está precario, estánse elaborando os pliegos, están rematados, falta o visto bon dos servicios técnicos do Concello, sacarás a licitación e, bueno, salirá a empresa que salga.
se algunha se quere presentar, que supoñome que sí. Solar de Rosalía de Castro, non sei de que solar nos están falando. Nada, eso é dos vehículos abandonados que xa contestei a un anterior punto. E faltan os aparcadoiros municipais que agora mesmo non temos a listaxe, pode solicitalo por escrito para que se lle informe. E paso a palabra ao compañeiro Pillado. Ben, con respecto á Escola de Música, que como saben, vos saíron na prensa, teñen información, pero gustaríame primeiro ir coa corrección de erros. Non son 12 profesores, son 11 os que había, que eso xa é o primeiro erro. E logo gustaríame aclarar que xa se leu na prensa, pero é absolutamente falso, é que ningún usuario pagou a matrícula, porque non se lle pasou a naide, non se aprobou o pago, entón vamos dentro do medio posible tentar que se prorratee non teñan que pedir a devolución de nada, senón que cando se produza a cobrar, se cobra a parte proporcionada. E logo, indagando máis sobre o tema, porque que falouse que a Escola de Música estaba parada, nadie me veu preguntar a min personalmente, ni me chamou, ni me mandou un WhatsApp, un mensaxe para preguntarme cal era o problema, pero bueno, xa dou a información que, como xa dixemos na prensa, o Concello de Ural temos un proxecto novo de futuro para a Escola de Música, porque en canto entramos no cargo empezamos a pedir información tanto á dirección como ao claustro de profesores, como á asociación de usuarios, reunímonos con todos os estamentos da comunidade educativa da Escola de Música e detectamos que había carencias e queixas, entón creemos que hai que desenvolver un proxecto de futuro que teña un enfoque centrado nas agrupacións e na multidisciplinaridade. Pensamos que é a forma de sacar adiante o servicio. Xa lle digo, consultamos os problemas coa comunidade educativa, sabemos que ahora mesmo o funcionamento da mesma pode ser mellor, pero tamén queremos que, pois con este proxecto que queremos sacar adiante, temos que converter a escola nun referente non só musical, senón tamén cultural e social na vila, unha entidade con prestixio dentro da vila, e queremos que esta formulación que estamos levando a cabo ahora é máis apropiada. E queremos que esta situación sirva como impulso para a mellora continua do servicio, no que levamos traballando de que entramos no cargo, somos conscientes de que avanzamos lentamente, xa pedimos desculpas a todas as familias, a todos os afectados polas molestias causadas e por trastorno causado, intentamos arranxalo o máis rápido posible, pero somos conscientes de que é mellor ir despaciño e paseniño, pero cimentando un futuro mellor para a Escola de Música que o que nos atopamos. E nada máis. Bueno, pois sen máis, moitísimas gracias por estar atentos a todas as persoas que estades aquí na sala e a todos os que nos estades seguindo a través da nosa canle de YouTube. Feliz fin de semana a todos e que teñades unha boa pegada de cartéis.